a lo longo da sesión, vale? Explicamos os motivos. Sí, vale. Ben, pois damos comezo entón á sesión plenaria ordinaria Damos comezo á sesión plenaria ordinaria do mércores 4 de xuño de 2025. O primeiro punto da orde do día é a aprobación se procede da acta da sesión anterior celebrada en data 2 de abril de 2025. ¿Con comentarios sobre a acta pasada? Non. Entonces vamos a votar. Votos a favor? Por unanimidade non há lugar a máis. O segundo punto da orde do día é a aprobación definitiva se procede da conta xeral correspondente ao exercicio 2024. O que se propón en este punto é a adopción do seguinte acordo. Primeiro, informar favorablemente a conta xeral correspondente ao exercicio 2024 integrada polos estados e documentos contables da Corporación. Segundo, mediante edito no BOP, a conta xeral exporase ao público durante un prazo de 15 días, co fin de que durante este tempo se poidan presentar por escrito as reclamacións, reparos e observacións oportunas que serán resueltas, de ser o caso, pola Comisión Especial de Contas. Terceiro, de non presentarse reclamacións, proporase ao Pleno a aprobación definitiva da conta xeral correspondente ao exercicio 2024, así como a documentación complementaria. E cuarto, que unha vez que se aprobe polo Pleno da Corporación, se remita a conta xeral da Corporación ao Consello de Contas e se renda ao Tribunal de Contas. Moi ben. Ten a palabra a portavoz do Partido Popular. Moi boa tarde a todos e a todas. Ben, con respecto a este punto 2 da orde do día, podemos decir que esta conta xeral do ano 24 ven a reiterar xa o dito nas contas xerais e liquidacións orzamentarias dos anos anteriores, que a diferencia fundamental de que en este ano 24, como xa foi advertido por este grupo, están en vigor as regras de gasto e estabilidade orzamentaria que non tiñan vostedes nos anos 20 seguintes. Polo tanto, todo o que se dixo aquí no debate do Pleno dos Orzamentos resultou que era premonitorio, pero no mal sentido da palabra. É dicir, aprobaron vostedes uns orzamentos no ano 25 que xa eran uns orzamentos fantasma, uns orzamentos fake, e proba é a liquidación e o plan económico e financiero que ven a continuación deste punto. Si é certo que, analizando a documentación deste expediente, o incumplemento da estabilidade orzamentaria é en menos 53.293,54 euros, é dicir, gastan vostedes máis do que ingresan. E vostedes xa, para evitar un desequilibrio maior durante este ano en curso, pois foron quen de subir o IBI para tapar eses buratos que agora non poden tapar tirando do remanente de tesourería, como xa advertira a interventora municipal neste mesmo debate da conta xeral para o orzamento do ano 23 que temos debatido aquí. Polo tanto, son coñecedores, non é algo novo, é reiterativo e parecen vostedes que ou ben non queren atender aos continuos informes, neste caso dos técnicos de intervención, porque non son poucos, e veñen dicindo, e paso a ler, pois que é reiterado o incumprimento. Por exemplo, a intervención municipal, pois, continuamente, a pesar de ser vostedes o goberno que ten un gasto en persoal no capítulo 1 bastante importante, pois se queixa, e é así, que este departamento non pode facer fronte ás obrigas que entende que son, ademais, obrigas legais por falta de persoal. Polo tanto, se gastan vostedes máis no capítulo 1, como é posible que estemos aínda con estas faltas de cobertura de prazas e que chegou a haber incluso por ITES e por xubilacións do persoal, que eso era algo que tiñades que prever, pois 2 persoas nese departamento, co cal se ve abrumado o departamento en xeral para facer frente a todo o que
a Lei de Facendas Locais implica para un control do Concello a nivel financiero como é o noso. É dicir, de feito, a auditoría pública é algo pendente que non pode facer o control interno e que tamén o pon sobre a mesa o informe da Conta Xeral. É curioso que este ano emitiron 53 informes de reparo e volven a reiterar o mismo, facturas sin soporte contractual, e tamén o dixen varias veces, a pesar da simplificación da base 24 dos orzamentos, é dicir, vostedes pasan de 3 orzamentos que se pedían para contratar nun contrato menor en función do artigo 118 da Lei de Contratos do Sector Público a un orzamento, está así na base 24, pero ainda así nin o cumpren, é dicir, di a intervención que se emiten no expediente os requisitos e trámites esenciais. É dicir, artículo 216 da Lei do texto refundido de Facendas Locais. Por outra parte, xa tampouco non é novo, hai unha omisión do procedimento de contratación axeitado, con fraccionamentos continuos de contratación que superan os límites cuantitativos, a pesares de que hai empresas coñecedoras por vostedes que as que lle cambian o nome e cambian de sede, pero siguen sendo as mesmas persoas. De eso teremos cuestión que afundaremos nun futuro se seguimos analizando as contas e as facturas pagadas polas xuntas de goberno local. Que falar da contratación encuberta de persoal, por non mencionar os dous casos que vostedes recurriron ante a Inspección de Traballo que lle van a costar unha boa suma aos melidenses. Xa non é unha cuestión, porque neste caso o concelleiro da área sempre me di que os reparos en obras teñen que ver cos de días formales, de emitir acta de replanteo ou cuestións menores. Bueno, agora a intervención tamén pon nos seus informes que hai un incumprimento reiterativo das unidades de obra previstas nos proxectos. Polo tanto, creo que non é cuestión baladí. Por non mencionar xa a incorrecta xustificación de pagamentos ou a incorrecta xustificación, que isto é algo novo, antes era residual, de subvencións nominativas ou de subvencións encubertas que se tratan como subvencións, como di a interventora en cada informe de pagamento de facturas. Entón, como comprenderedes, esta é a situación do Concello de Melide, unha vez analizada a liquidación orzamentaria e postas en marcha as regras fiscais ás que non estabades acostumbrados a traballar con elas. Por outra banda, sempre se presenta, e porque é obrigatorio formalmente, que o alcalde teña que presentar á corporación un plan de acción ante un incumprimento en materia de ingresos ou en materia de gastos. É curioso tamén que en materia de ingresos non me quero esquecer que trouxestes a pleno o 24 do 9 do ano 2021 ordenanza de depuración de aguas residuais con boa vontade a este pleno, sen embargo que son ordenanzas que se aproban aquí, pero eu, sinceramente, dende o Grupo Popular, pensamos que é realmente un tiro nun pé, porque se facedes legislación e non a aplicades ou aplicades mal ou simplemente se desoen as ordenanzas, creemos que é mellor evitar ter esa legislación se non se cumpre. Para o goberno que está gobernando, neste caso a oposición aquí o único que fai é fiscalizar que se cumpran adecuadamente. Son continuamente as mesmas recomendacións en materia de ingresos e en materia de gastos que dende o ano 20 omitides continuamente, e paso a ler a conclusión do informe de resumo anual de control interno, referencia 155M/2005, de 1 de abril de 2025, donde se di con respecto a estas medidas que moi boamente se poñen sobre o papel, pero xa sabemos que o papel o aguanta todo. E parece que non aguanta un ano ningún exercicio económico, sino que xa van todos os plans de acción que se presentaron a este pleno continuamente incumpridos. E este, o que ven no punto número 2, non vai a ser unha excepción. O Gallá fora unha excepción. Polo tanto, leo, dese informe, na súa parte conclusiva, despréndese novamente, e leo textualmente o que di a intervención municipal, ao igual que nos exercicios anteriores, é dicir, 23,
22, 21 e 20, o incumprimento das medidas adoptadas nos diferentes plans de acción, polo que se recomenda encarecidamente por parte desta intervención municipal a aplicación efectiva das medidas propostas nos correspondentes plans de acción que se elaboran a tales efectos. Polo que atinxe as medidas correctoras propostas no plan de acción 2025 do Concello de Melide son as mesmas que as refletidas nos exercicios anteriores. A xuicio desta intervención permitirían enmendar en gran parte as debilidades e deficiencias ou erros. Ben, como digo, as medidas están claras, os incumprimentos están marcados e subliñados polos técnicos municipais. E, sen embargo, que fai o goberno local? Desoe continuamente e reiteradamente as advertencias de tipo económico financiero que se traen a discutir a este pleno. Síguense sin respetar as tasas, os prezos públicos. En materia de gasto seguimos con 14 contratos que decides que ides a contratar e a licitar e continuamente non. E, por encima, incrementades o capítulo 1 sobredimensionándose bastante e seguimos cos problemas estruturais deste Concello. Polo tanto, creo que pouco poden presumir vostedes do resumo da liquidación orzamentaria que realmente é o que é a conta xeral, é dicir, un compendio de documentación no que se pon e se reflexa o estado no que quedou a execución orzamentaria no ano 2024. Se empeza a ver que cando a vostedes o meten en cintura, é dicir, xogan que reglas que xogan todos os municipios de España e que, desgraciadamente, por mor do COVID, pois se tivo que facer unha excepción a iso. O meu xuicio non é unha boa maneira de gobernar facer un orzamento e despois encher os buracos, como dixen anteriormente, tirando do remanente de tesourería. Pero iso chegou ao seu fin e eses investimentos e esas causas que dan lugar a un PEF, hoxe en día, pois xa non se lles van a dar e a cuestión empeza a quedar clara, meridianamente clara, se vemos o ritmo do gasto que ten o Concello no ano 25. Como non pode tirar, a non ser que sexa un investimento sostible dese gasto de remanente para gastos xerais, é dicir, para gasto corrente, non para investimento, pois empezan a ver agora as consecuencias. Para esta primeira intervención non vou a aportar nada máis, terei oportunidade de seguir afondando na conta xeral nos seguintes puntos. Moitas grazas pola súa intervención. Ten a palabra a portavoz do BNG. Non, ela dixo que pasaba. Estas cuestións voulles deixar ao experto en economía e que o falen en esta primeira intervención, polo menos. Ten a palabra o portavoz de Melide. Bueno, pois hoxe traemos a este punto, como é perceptivo legalmente, a conta xeral referente ao 2024. Por certo, que o traemos 3 meses antes que a conta xeral que trouxemos e aprobamos o ano pasado. Entón, teño que agradecer o intenso traballo feito polo Departamento de Intervención polo seu esforzo en pechar antes a contabilidade, facer a liquidación e, posteriormente, traer en tempo e forma esta conta xeral. Que podemos destacar desta conta xeral? Porque o que trae a conta xeral é que se analizan 7 magnitudes polo que caracteriza se as contas teñen saúde e son solventes ou non. E ímolo ver cos datos reais que aporta a intervención e non con meras especulacións ni con fakes, como é unha palabra que gusta moito últimamente. O primer punto vai ser o remanente de tesorería. No 2023 liquidouse un remanente de tesorería de 4.2.870. E o ano pasado, que teremos que é a actual remanente de tesorería, pois son 4.036.605. Por lo tanto, temos que destacar que, a pesares de que o ano pasado, no 2024, gastamos 1,8 millóns de euros de remanente de tesorería, e, polo tanto, se gastamos 1,8 millóns de euros de remanente, e había 4 millóns, debería quedar 2.236.605. E volvemos a estar
nos 4 millóns. É dicir, os cartos non aparecen por arte de maxia. É dicir, subimos o remanente comparado co 2023 en 33.735 euros, pero seguimos no nivel dos 4 millóns, a pesar de que se gastaron, como repito, 1.800.000 euros. Por lo tanto, esta magnitude é unha magnitude en positivo, que é unha das magnitudes que demostran, por moito que se digan, pois unha solvencia económica das contas municipais. Repito, unha solvencia económica. A segunda magnitude é o resultado orzamentario de 2024. Pois, cal é o resultado orzamentario? Pois é positivo, en 1.226.663. Repito, 1.226.663 euros. E que di o informe de intervención? Di que supón un aumento considerable con respecto ao 2023, que no 2023 fora de 265.000 euros. É dicir, en un só ano subiuse o resultado orzamentario en 951.637 euros. Outra magnitude que se consigue mellorar en só un ano e con creces. Con respecto á regra de gasto, no 2024 cumpriuse a regra de gasto nun total de 738.234 euros. Non se pode comparar coa regra de gasto 2023 porque estaban suspendidas e, polo tanto, non se analizaban. Por lo tanto, a terceira magnitude tamén é en positivo. Ratio de débeda. Pois, como sabemos, no 2024 o Concello de Melide xa non tiña ninguna débeda con ninguna entidade bancaria, excepto que hai dous préstamos, hai os préstamos do PAI, pedidos no 2016 e 2015, na época do Partido Popular, que está pendentes de devolver 527.985 euros. Vale? Débedas que arrastramos de outros gobernos. Pero o nivel de débeda neste momento supón o 6,42%, un nivel moi baixo, porque a legislación permite endeudarse ata o 110%. Como ben sabemos, hai un punto na orde do día deste pleno que imos utilizar o remanente de tesorería para pagar unha parte do PAI, en concreto 223.445 euros, que quedaría esa débeda en 304.000. Faise polo seguinte motivo, fundamentalmente para liberar débeda e, segundo, para que queden libres eses 223.445 para outras inversións. A quinta magnitude que analiza sempre as contas xerais e as liquidacións é o aforro neto. No 2024, o aforro neto do Concello de Melide foi de 1.567.654,10 euros. Houve un aumento con respecto ao 2023 de 453.545 euros. É dicir, mellorouse tamén nesta magnitude con respecto ao 2023. Por ahora, as cuantías son elevadas. Período medio de pago é outra das magnitudes que se analizan porque para ver a solvencia dunhas contas municipais tamén obrigan a analizar o período medio de pago. Como todos estes anos, cumprimos altamente con esta magnitude e seguimos situados á cabeza do menor período de pago das administracións locais. No último trimestre de 2024 pechámolo en 0,85 euros. O 23 de maio, unha nota de prensa do Ministerio de Facenda publicou os períodos medios de pago das comunidades autónomas, da Administración Central e das entidades locais. Por exemplo, as comunidades autónomas sitúanse de medio en 22 días de período medio de pago, o Estado en 22,7 días e as administracións locais en 30,32 días. É dicir, estamos moi por debaixo desa media de 30,32 días. E, por último, e xa o deixei tamén a conciencia, o da estabilidade orzamentaria. Son as 7 magnitudes que se miden. Destas 7 magnitudes, das que expliquei, e están analizadas nos informes de intervención, esta é a única que é negativa. Como foi tamén negativa no 2023.
pero no 2023, como estaban as reglas fiscais, non influía para outros elementos, non? E que dicir da estabilidade orzamentaria? Pois foi en negativo en 53.293 euros. Pero cal foi o resultado orzamentario no 2023? Fora de menos 1.007.000 euros. É dicir, que só nun ano conseguimos rebaixar esa estabilidade en negativo en 953.801 euros. Repito, en un só ano, en 953.000 euros. Como para a elaboración dun PEF sempre se teñe en conta pois, se se incumple a regla de gasto ou a estabilidade orzamentaria, ou os dous, pero neste caso se incumple a estabilidade orzamentaria nunha cantidad moi pequena, que son 53.000 euros, por lo tanto, estamos obrigados a facer un PEP. Pero repito que se conseguiu encarrilar en un só ano esta magnitude. Pero tamén hai que analizar, como ben din os informes, as causas, os orixes. Os orixes veu porque houve un aumento do gasto, pero fundamentalmente porque non estaba presupuestado, porque o que estaba presupuestado gastouse conforme ao presupuestado, foi fundamentalmente no último trimestre, e hai que dicirlo así, que foi onde se descuadrou por pagar 275.219,83, que é o que se corresponde ao canon de xestión das depuradoras. Si se ten en conta que o canon da xestión das depuradoras é cando nos cobran pola maior afluencia de auga, sobre todo cando chove, si restamos eses 53.000 euros e se non tuveramos que pagar os 275.000 euros, a estabilidade orzamentaria sería en positivo de 221.000 euros en positivo. Esta é a realidade e non outra que se queira inventar. E para o ano, este ano teremos que controlar máis, porque tamén hai outro canon desproporcionado, que é o canon de Sogama, e hai que controlalo. Por iso, aunque é negativo a estabilidade orzamentaria en menos 53.000 euros e as outras magnitudes son uns resultados francamente moi positivos, a estabilidade orzamentaria dun concello, xa o repetín en varios plenos e en varios debates, se miden por dúas magnitudes fundamentalmente, que é o aforro neto e o remanente de tesorería. Iso é o que define a solvencia económica de un concello. Por lo tanto, temos un remanente de tesorería outra vez en máis de 4 millóns de euros e un aforro neto que supera o 1,5 millóns de euros. E como din as normativas, é un concello que ten unha solvencia económica garantida polo menos no 2024 e nos 2025. Pola miña primeira intervención, nada máis. Moitas gracias, señor Iglesias. Ten a palabra a portavoz do Partido Popular. Bueno, a min a verdade é que me alegra escoitar do concelleiro que leva as contas que un concello con remanente de tesorería positivo é un concello saneado. Porque por primeira vez reconoce vostede que no ano 19 recibiu 4,5 millóns de euros nun concello saneado, a pesares de insistir e repetir hasta a saciedade que estaba en quebra técnica o concello. Polo tanto, alédame que por primeira vez recoñeza que un remanente de tesorería positivo significa que o concello teña pulmón para o músculo financiero, pero iso aplíqueo sempre, non cando a vostede lle vaya ben para a súa intervención. Bueno, a verdade é que teño que felicitalo. Sí, señor, teño que felicitalo porque a creatividade do argumento do canon das depuradoras e do canon da auga realmente era casemente último
que eu me podía agardar para que vostede presumira dunha conta xeral que ven sendo repetitiva e cos mesmos erros e cos mesmas reiteracións por parte de intervención que no ano anterior e que no ano anterior. Pero agora, como dixen, teñenlles que meter en cintura. E eu pregúntolle, sí, efectivamente, hai un canon de auga, pero non só para Melide, a pesares que vostedes estarían entusiasmados con que ese papel de concello vítima perseguido continuamente pola administración autonómica para pagar cuestións que teñen que ver ca lei da auga. A lei do ciclo da auga é para os 313 concellos galegos. E se vostedes investiran máis en saneamento e en menos problemas da depuración de augas municipais, igual outro galo cantaría, porque eses 250.000 euros que vostede di, por que non lle engade as multas de seguridade social que teñen que pagar vostedes por contratación encuberta de personal? Por sumar, por engadir máis cousas, non? Ou outra rista de fraccionamentos de contratos que dubido moito que sean de primeira necesidade neste concello. Outros sí, os tivemos todos. E, ademais, somos conscientes das limitacións da administración local. Eu a primeira, porque o sufrín nas miñas carnes, pero que non pode ser ao mesmo tempo xuiz e verdugo, señor Xosé, non pode. Non pode. Ou unha cousa ou outra, non en función do que a vostede lle convenha. Polo tanto, efectivamente, as magnitudes que veñen na conta xeral son varias, non son unhas, pero a min gustaríame que, en vez de tanto presumir do período medio de pagamento, que efectivamente está ben e además é obrigatorio por lei pagarlle aos proveedores deste concello, tamén dixera o que pon o informe do estado interno de control financiero do ano 2024, é dicir, vostedes teñen un período medio de pagamento a final de ano no cuarto trimestre, maravilloso, sí, pero, sin embargo, en 2024 teñen reconocementos extrajudiciais de crédito, é dicir, no ano posterior, facturas, que é o que significa os recoñecementos extrajudiciais de crédito, no ano posterior teñen facturas vostedes que pagan un ano máis tarde por 339.337,87 euros. No ano 2023, 452.769,41 euros. No ano 22, 392.901,85 euros. E no ano 21, 314.221,86 euros. Entón, onde queda diluído o período medio de pagamento se ten vostede esa lista de facturas pendentes que paga en xullo do ano 24 procedente do ano anterior? Donde queda? Donde se dilúe o período medio de pagamento? Están nos informes de intervención, ou estas cifras non as invento. Despois, quero aclarar o tema do Plan de Aforro e Investimento. O Plan de Aforro e Investimento hai que contextualizalo, e creo que neso debemos ser xustos coas persoas e veciños e veciñas de Melide. Un Plan de Aforro e Investimento, efectivamente, se levou a cabo baixo o meu mandato e se fixeron obras, non gasto corrente. Obras, vale? E daquela non había plan único. Daquela a Diputación Provincial tiña varios plans. E creo que vostede era coñecedor, porque foi concelleiro naquela época. Polo tanto, non é unha débeda contraída co Partido Popular, e vostede sabe que o que ven no punto 4 é un artiluxo contable, que o pon tamén a proposta. Non vai a salir nin só euro e non vai a afectar o remanente de tesourería para que o POS poida quedar a cero. Polo tanto, con ese PAI non se financiou ningunha deuda, se fixeron obras. Igual que fan vostedes agora obras co POS Plus, co plan único. Polo tanto, que eu creo que eso é importante que quede claro. Efectivamente, hai que felicitar a intervención municipal e ao día, ademais, que conseguiu traer antes do 1 de xuño a comisión informativa a conta xeral, pero que é obrigatorio. O que fixeron mal foron vostedes o ano pasado, non os técnicos. Se tuveran unha providencia da alcaldía para facer a conta xeral en vez de en agosto, en xuño, e tuveran máis maus para axudarlle, seguramente que viña en tempo e forma, non o dubido, ningún momento, ningún momento, vale? Polo tanto,
non queiramos decir as verdades a medias. En canto a débeda, efectivamente, o Concello de Melide hai moitos anos que ten a débeda controlada e que non chega ao 110%. E, ademais, no informe de liquidación podémonos retrotraer hasta 2004, pero creo que non é de interese xeral, se queren, me poño a recitar aquí, pero tanto desde o ano 2004, pasando con cantidades de deuda exorbitadas que empezan desde 2007 hasta o control que empeza en 2013, o Concello de Melide afortunadamente non se endebeda, pero non se endebeda tampouco porque houve unhas políticas financeiras estables durante os gobernos do Partido Popular, o sea que non queira tampouco vostede facer fincapé en que a débeda que está nun 6, creo que recordar 6,10 ou 6,7%, tampouco non me quero equivocar en ese sentido, pero vemos que só temos moi pouquiño, un de 2025 temos 527.985,73, pero en 2015 tiñamos 723.264,04, é dicir, vamos a falar pois claramente. Vexo que non lle importa, que non se mete a falar dos plans de acción, dos incumprimentos continuados, a non recadación, da presunción de que os ingresos e o resultado orzamentario estaba ben feito. Bueno, eu convidolle a reler os informes de intervención donde din que as previsións de ingreso, é dicir, o que se fai nos presupostos, que é unha previsión, pois oscila bastante en certas partidas, e vostedes o que fan é subir os impostos. Vostedes no ano 24, a finais, levan o orzamento e levan unha subida do IBI de 300 e pico mil euros. Entón, bueno, teránlle que explicar aos melidenses por que fan iso. Teránlle que explicar aos melidenses porque agora non poden tirar do remanente de tesourería. E, efectivamente, tamén me alegra escoitarlle que no ano 2023, entonces, o Partido Popular estaba no certo. É dicir, que a situación era mala, que había menos 1.007.000 euros en inestabilidade orzamentaria. Non se medía, é iso que me decía ele, e claro que non se medía, pero sí que o había. E era continuamente, cada informe de intervención que escoitábamos, era continuamente que precaución, as regras de gasto non se miden, pero teñen vostedes que poñer en cintura certos gastos. En definitiva, dende o Partido Popular témolo moi claro, é dicir, se pode vivir en unha verdade ou unha realidade paralela ou unha realidade que... Non, Xosé, eu non vivo nunha realidade paralela, vivo na realidade que me toca analizar e que nos toca analizar, e a fiscalidade é a que hai. Vostede incumple a estabilidade orzamentaria, por H ou por B, están recollidos as causas no plan económico e financiero que o señor alcalde firma na súa memoria, e hai que facer un plan económico e financiero no ano 25 e no ano 26, en principio. E, evidentemente, vostede non gasta porque non pode. Non hai máis, non é vostede ningún gurú económico aquí que me veña a vender aquí que fixo Mundos e Moreas, porque os plans de acción que continuamente lle di a intervención que ten que facer ningunha soa medida, acabo de ler, non se executan, simplemente son requisitos formales para tirar para diante, siguen vostedes facendo o mismo, fraccionando contratos, non levando un plan anual de contratación, non executando as ordenanzas que vostedes mesmos aproban e sempre botándolle a culpa a quen non a ten. É dicir, a legislación está para todos, nos guste ou non, nos podemos poñer para arriba, para baixo, pero a legislación está para todos, e senón o que hai que cambiar é a legislación, non hai máis volta, e para iso non temos competencias. Polo tanto, menos 53.293 euros, iso vai a obrigar a un PEF, vai a obrigar outra vez a un plan de acción que volve ser o mesmo reiterado que anteriormente e, efectivamente, hai cuestións que afortunadamente non se tocan e que polo traballo dos técnicos municipais pois advertindo desas cuestións pois non se toca o remanente de tesourería para gastos xerais e porque non se vai a poder tocar agora para outra cousa que non xea investimentos sostibles. Non nos vai a convencer.
porque os papeles falan a pesar de que vostedes se empeñan en vendernos outra realidade. Por lo tanto, esta é a nosa posición, non vamos a apoiar esta conta xeral, si que lle aconsellamos que fagan os deberes e que o que poñan sobre o papel o cumpran, porque eu creo que é bom para a economía local, para a este Concello e, dende logo, xa me adianto, seguramente que virá vostede con tracas dos anos de fai 10 anos, de que vostede tamén tuvo un PEF, de cousas así, pero eu creo que estamos no 2025, que xa non poden vostedes botar valores fora, que xa son anos gobernando este Concello e teñen que asumir as súas responsabilidades. E, repito, non o di o Partido Popular, sino que o din os informes reiterados continuos de intervención. É dicir, podía ser, a conta xeral titúlase 2024, pero podía facer interventora un copia e pega de 2023, porque sería exactamente o mismo. Que pasa? Que agora teñen vostedes que executar en función do levantamento da suspensión das regras fiscais. Pero non todo vale. Máis nada nesta segunda intervención. Moitas gracias pola súa intervención. Ten a palabra o portavoz de AEL. Este goberno non bota balóns fora. Comparamos formas de gobernar, porque vos gobernastes. É dicir, non podedes facer conta limpa, aquí non fixemos nunca nada e somos pulcros, non. Entón, comparamos formas de gobernar. Eu xa sei que a vosa estrategia, bueno, aquí hoxe no pleno fuches bastante light, non como nas redes sociais e en outras notas, non? Que se poñen outras cousas. E esta segunda intervención voume dedicar a aclarar, porque senón, se retorcemos os datos, se retorcemos realidades, que vivides sodes vos nunha realidade paralela, non nós. Porque os datos están claros. Millores datos que no 2023. Millores datos. Rebaixamos o problema que había da estabilidade orzamentaria. E xa expliquei o orixen. E volvo a repetir, e ese orixen, porque ademais aparece como un dos motivos nos informes de intervención. Vale? Porque os 275.000 euros non estaban presupostados no 2024. E, polo tanto, por iso fixemos o uso de remanente de tesorería o no 2024 para pagar o canon de auga, que votastes en contra tamén nese pleno. Por tanto, hai que ter tamén os datos frescos. Por tanto, non me vou apartar do que, por moito que se me intenta conducir a outra realidade e pintar outras cousas que non son certas. Pero vamos a facer, claro, é que este Concello parece que está aillado do mundo. É dicir, o 23 de maio de 2025 sale no Correo Galego que 1/3 dos concellos galegos arriscanse a castigos por ocultar datos económicos. Un total de 114 concellos. Datos económicos. Este concello nunca ocultou datos económicos. Faise 600 informes de intervención ao ano. 600, É dicir, que estamos bastante controlados, quero dicir. Pero non como outros concellos de outros gobernos que ocultan e teñen un requirimento que se non en 15 días non o fan, vanlles intervir as contas, por exemplo, non? Ou tamén, claro, nos gustaría ter máis cartos para invertir e para pagar máis cousas, pero se, como di o Consello de Contas, que saliu o 11 de abril, a Xunta de Galicia deixa de ingresar aos concellos 91 millóns de euros, claro, así non se pode invertir, non? Ou, tamén o 25 de maio sale unha noticia que máis da metade dos concellos chega a metade deste mandato este ano sin os presupostos, e este concello pois ten os presupostos ao día. Gústenlles ou non, pero son os nosos presupostos e estamos fixos os presupostos conforme queremos gobernar. A conta xeral a traemos, pero hai plazo, se non me equivoco, ata outubro. Vale? Quero dicir, estamos en xuño. Por tanto, quero dicir. Pero hai hasta outubro. Bien. Por lo tanto, como dixen antes, teño que agradecer o traballo, porque foi intenso,
E voume facer unha pequena licencia, porque tamén sempre recurres a un informe dun mes que hubo 2 baixas en intervención, pero voume facer unha pequena licencia porque espero que a nivel de Estado se elimine a taxa de reposición e arranxaríase moitos problemas de personal. Claro, é dicir, se estamos atados todos os gobernos pola taxa de reposición, como, por exemplo, non se pode cubrir algunha plaza de policía ou non se pode cubrir... Claro, aí estamos colleito, non? Por lo tanto, espero que eso se elimine e solucionaría moitos problemas. E tamén vou aclarar, é dicir, hai uns días puñestes un post e, claro, fíxome moita gracia. Cando gobernar sen planificación pasa factura. O Concello de Melide terá que facer os deberes. Incumple a estabilidade orzamentaria, estará obrigado a aprobar un PEF, por máis de 53.000 euros. Hasta ahora todo correcto e é certo. Pero a partir de aí xa gastouse máis do que se tiña. Vale? Moi ben. Gastouse máis dos que tiña. Gastouse 773.791 euros. Vale? E é moi fácil. Además, aparece nos informes de intervención. O SAF supuxo un gasto de 890.000 euros, un incremento de 158.873,43 con respecto ao 2023. A Deputación da Coruña nos cobraron 410.000 euros, 215.000 euros máis con respecto ao 2023. E o canon das depuradoras foron 275.000 euros que no 2023 non había. Sumas estes 3 elementos e xa dan 650.000 euros do gasto a maiores que non tiñamos que ter. O SAF sí, porque é obrigatorio, pero son fondos propios, porque non o financia ninguén. Por lo tanto, as contas están claras porque se gastou máis. Se tes presupuestado e che veñen outros gastos que non se corresponden con a túa acción diaria, pois difícil está, non? É dicir, supón o 83% de todo o gasto a maiores. E aí, dos 650.000, se sumamos os menos 53.000, tamén podemos correlacionarlo. Usouse aforro acumulado sen control. Se estuvera sin control, estaríamos en remanente de tesorería. Entonces, e o aforro neto superou 1,5 millóns de euros no 2024. Por lo tanto, non se poden dicir mentiras así como así. Fixéronse modificacións orzamentarias por máis de 1,8 millóns de euros, sen previsión realista en contra dos servicios técnicos. Os servicios técnicos sempre che van a recomendar un uso racional do remanente de tesorería. Eso é sempre. Por lo tanto, e agora que as reglas fiscais están en vigor, o que non se pode usar o remanente de tesorería é para obras finalmente sostenibles, pero si para gasto corrente. Ou para primeira opción, o primeiro que che pon a normativa é eliminación de débeda e despois para o gasto corrente. Se non cumples algún das magnitudes, se cumples todas as magnitudes, podes usar o remanente, pero sabendo, e por eso fai esa valgalda sempre de intervención, que se usas o remanente podes desequilibrar ou a regla de gasto ou a estabilidade orzamentaria, sempre que uses o remanente de tesorería. Sen previsións realistas e contra os avisos técnicos, son avisos, non son outra cuestión. Que consecuencias terá isto para Melide? Menos capacidade de investimento. Ostras, pois, que eu sepa, no 2023 xa foron 2,2 millóns de euros de investimento. En 2024, 800.000. E temos previsto para este ano case 1,5 millón de investimentos, non sei eu, cales son as limitacións, menos capacidade de investimentos, e temos cada vez máis capacidade de investimentos. Por tanto, non se pode enganar así á veciñanza. Mais limitacións para gastar en servicios clave, que eu sepa, temos destinado este ano 2,5 millóns de euros para servicios sociais, 1,5 para inversións, 2,3 millóns de servicios básicos, que aí está o alumeado, o saneamento, a limpeza, etc. Cultura, deportes e educación, 1,3 millóns.
Estas limitacións, de verdade, a veces ponse cousas, como di a portavoz do Partido Popular, o papel aguanta toda, pero vexo que as redes sociais tamén aguantan todo. Unha imaxe de mala xestión que nos pasa factura. A mala xestión é a que intentades inventar, non é a que é a realidade, e aí están os datos. Sobre os contactos menores, eu só vou facer aquí unha recomendación, leerse ben o artigo 118 do Lei de Contratos, solo eso. Se houbera mala planificación, non estaríamos nun período medio de pago de 0,85 días. E vouche explicar, vamos a ver, aquí entran as facturas. Cando entran as facturas, é dicir, cada mes temos 2 ou 3 xuntas de goberno local que se pagan facturas. E se pagan as facturas conforme chegan do mes anterior. Eu non teño a culpa que unha empresa que fixo un traballo en 2024 a mande en maio de 2025. E sabes que pasa, porque che pasou a ti tamén moitas veces. Entonces, e son contadas. Non é que quedan nun caixón, eso é falso. Falso. Entonces non se pode dicir esas cuestións. Despois, tamén ten que haber cas contas, porque en gasto de persoal no 2024 descendeu en 204.753.000 euros. Unha baixada con respecto ao 2023 de 692. E aquí vou facer tamén unha pequena licencia, porque se falou dos salarios dos políticos, por aí adiante, vale? É certo que nós, os concelleiros electos, nestes momentos, a día de hoxe, está presupuestado 104.429,70. Nestes momentos. Mais 12.750 para os membros da Xunta de Goberno Local que non teñen dedicación. Eleccións que no ano 18 tiñades vos, alcaldía, un salario, mirei na contabilidade, real, pagado, de gastos, 43.559,32 e cada concelleira 30.777,53. E había 4 membros da Xunta de Goberno Local que cobraban asistencias e foron un gasto de 23.140 ao ano, o que supoñía un gasto no 2018 de 128.524,38. Supón 26.000 euros máis que na actualidade. E se vos seguirades gobernando desde 2018 hasta 2025, que estamos agora, as subas retributivas que se suben, que é as que reciben os traballadores, o 2,25 no 2019, o 2% no 2020, o 0,9 no 21, no 22, no 23, no 24, en total foron 10%, claro, xa pasaríades a 144.179 euros. Datos reais, e aí están. Vale? Con un salario de 50.000 euros e das conselleiras de 35.440. Leccións sobre salarios, ninguna. Ninguna. Como dixen, os datos están aí. Xa expliquei o das facturas, non vou explicar o das inversións que xa están ditos os datos e o que se ten previsión de gastar. É dicir, e repito, o que non se pode dicir é que hai unhas contas desastrosas cando todos os datos se melloraron con respecto ao ano pasado, e correxiuse o que se había que correxir, cun aforro neto, cando falas o remanente, vale, pero que a solvencia é remanente e aforro neto, sempre. E se tuveches solvencia económica, pois sorte que tuveches, como temos nós. Claro, entonces, non se pode retorcer, e despois xa o veremos tamén no PEF, certas cuestións, vale? Porque todos, ti tuveches gobernando e nós tamén. E, polo tanto, cando se dicían as cousas nun momento e ora se digan as contrarias, a coherencia non é moi boa, vale? E iso tamén xa o veremos. Por tanto, repito,
De contas desastrosas, ningunhas, porque senón o PEF, xa o veremos despois, que non vou entrar agora, sería de outra maneira, moi distinta. Despois, para rematar, a miña intervención, xa non me vou meter nesas realidades paralelas que nos queren inventar, o que temos claro este goberno é que temos uns presupostos que cando presentamos os presupostos fixémolo en función inconforme ás liquidacións dos anos anteriores, temos uns presupostos para 2025, que influye po tipo de PEF que vamos a aprobar despois. Gracias a esos presupostos vamos ter este tipo de PEF, pero sin correr o risco, que despois explicarei que riscos se poden correr. E, por tanto, aprobamos hoxe a conta xeral, a acreditación está aprobada e, polo tanto, en tempo e forma, e aí demostran pois, que o camiño que se sigue é maior inversións tanto en servicios sociais como en obras e en servicios básicos. Por lo tanto, eu creo que non vale a pena seguir debatindo sobre datos. Gracias. Moitas gracias, señor Iglesias. Bueno, eu non vou a reiterar todos os datos, pero si unha parte. As principais magnitudes de carácter orzamentario son un resultado orzamentario axustado n 1.226.663,31, un remanente de tesorería para gastos xerais de 4.036.605 euros, cumprindo a regla de gasto positiva en 738.234,70. Temos un aforro neto positivo de 1.567.654,10. Esos son datos que non me invento, tampouco vos invento. Tamén están nos informes correspondentes e na contabilidade deste Concello. Temos un volumen de endebedamento do 6,42, cando os concellos teñen a capacidade de endeudarse no 110%, como todos sabemos. E por que temos unha deuda do 6,42? Pois, polo PAI do 2015 e o PAI do 2016. Eu non digo que non se fixeran obras. Claro, só faltaría. O caso é que lle tocou pagalo a nosa administración. Pediron vostedes, fixeron vostedes as obras e pagámoslo nós. Eso é así. Cando digo nós, somos os que estamos gobernando en este momento. É dicir, que temos que pagar unha cantidad de, por un lado, 309.000 e por outro, 218.000. E iso é así, que suman 527.985. Que fixeron vostedes obra? Hombre, só faltaría, pero pagámosla nós. Si pola nosa xestión fora, nós teríamos ahora mesmo unha deuda cero. Unha deuda cero. Por non decir, porque eu teño que decir, que cando chegamos aquí había unha deuda co BBVA de 156.928,47 datos sacados de contabilidade a 31 de decembro de 2020, que tamén pagamos nós. Pero depois no seguinte punto vou afondar máis en outras cuestións. O que corresponde no que nos pasamos na estabilidade orzamentaria é o 0,58%. 0,58%. Cantidade non relevante, tendo en conta que o orzamento se liquidou nunha cantidade de 9.146.000. O 0,58 produce un problema gravísimo nas arcas do Concello de Melide. Hombre, eu tamén me vou dirixir aos melidenses. É unha absoluta tomadura de pelo, cousas que se fan.
cousas que se fan polo Partido Popular é unha tomadura de pelo. Pero por que se fan? Porque hai xente que non se vai enterar dos datos reales e aí queda. Espero que a mesma diligencia tuveron para poñer os pasquis, espero que teñan a mesma cando xa non cumplan a súa función para sacalos e non afear máis de por sí o Concello. Agradeceríalo moitísimo. Este señor que está aquí agradeceríalo moito. A mesma diligencia para unha cousa que para a outra. E respetar determinados espacios, pero non vou continuar. Se estiveramos nunha situación tan precaria, como é posible que non exista ningunha reclamación por parte de ningún proveedor nos pagamentos? Por qué? Porque non existe, que eu sepa. A única conclusión que pode chegar cos datos amosados é que as condicións de solvencia financiera do Concello de Melide está garantida por un aforro neto e un remanente neto e un remanente positivo de tesorería. Ademais, tampouco vou pasar por alto que a Xunta colabora con nós en plan negativo. Tuvemos que pagar unha multa de 78.000 euros pola Consellería de Medio Ambiente. Tuvemos que pagar esa multa. Fomos os primeiros a pagar unha multa desas características, pero pagamos religiosamente 78.000. E aos teños lle gusta que llegamos o cano da depuradora, pero era un feito. Nós non sabíamos que por depurar auga de chuvia tiñamos que pagar a bonita cifra de 275.219,86. Espero que nun futuro tamén haxa un convenio polos mesmos que nos multan e que nos subvencionen a través de convenios como se fai con multitude de concellos deste país. Sería moi de agradecer. Polo tanto, non vou a incidir máis en este punto e pasamos e procedemos á votación. Votos a favor, votos en contra, abstencións non há lugar. Polo tanto, son 6 votos contra 5. Terceiro punto do día corresponde á aprobación se procede do ditame sobre a aprobación do Plan Económico Financeiro do Concello de Melide 2025-2026. Neste caso, o acordo que se propón adoptar é o ditame que foi a Comisión Informativa de Asuntos de Pleno e Comisión Informativa Permanente para Asuntos Relativos a Economía e Facenda, que propón primeiro a aprobación do Plan Económico Financeiro do Concello de Melide 2025-2026, co tenor literal que se amosa como anexo. Segundo, remitir o Plan Económico Financeiro do Concello de Melide 2025-2026 aprobado ao Ministerio de Facenda por conduto da intervención municipal no prazo de 5 días naturais dende a aprobación do mesmo e proceder á súa publicación no Boletín Oficial da Provincia da Coruña na sede electrónica da páxina web do Concello de Melide. E terceiro, dar traslado do presente acordo á Dirección Xeral de Política Financeira, Tesouro e Fondos Europeos da Consellería de Facenda da Xunta de Galicia aos efectos oportunos. Moi ben, ten a palabra a portavoz do Partido Popular. Moi ben. Pois vamos á orde do día, porque se lle contesto ao señor alcalde, a verdade creo que non é operativo, porque o seu monólogo está no dereito de facelo, e cada un, se é feliz crendo e dicindo verdades a medias, pois que siga así. Nós non engañamos a ningún melidense, nós falamos en base aos informes que vostedes nos remiten para a fiscalización, que é o que nos corresponde. Polo tanto, eu pregúntome, se todo é tan maravilloso, por que estamos aprobando un plan económico e financiero, é dicir, un PEF neste segundo punto? É dicir, porque o manda a lei, porque estamos maravillados, é dicir, en 2023 tamén estamos maravillados. O presuposto era o mellor do mundo, era un presuposto expansivo, un presuposto con investimentos, un presuposto do mellor do mellor. E resulta que agora, 6 meses despois, temos un presuposto que xa se anticipaba o que iba a vir e que xa esta servidora e seu grupo
o anticiparon tamén desde esta bancada. Polo tanto, de verdade, aclárense vostedes, piden aclaración á oposición, que agora está moito de moda, pero a oposición é a que ten que fiscalizar o labor deste goberno, e así o está facendo. Polo tanto, o primeiro punto, párrafo, perdón, da memoria do alcalde deste punto número 3 é: logo de ver que a liquidación do exercicio 2024 aprobada por decreto da alcaldía número 205/2025 do 31/3/2025 resultou o incumprimento da estabilidade orzamentaria na cantidade de menos 53.293,54 euros. É dicir, necesidade de financiamento, déficit, opón a intervención entre parénteses. Entón, efectivamente, seguimos tendo outras magnitudes que están estables e que se melloraron co ano anterior. Só faltaría. É que estábamos a punto de perder o que tanto nos costou a todos conseguir. É dicir, que tuéramos un remanente positivo. Pero un remanente que se utilizou mal e que ademais supón en esa propia memoria que o alcalde parece que non coñece e que lle dá por facer porcentaxes que a min gustaríame saber como se calculan. Entón, na memoria hai un apartado que pon causas do incumprimento da estabilidade orzamentaria. E, oi, que curioso, non ven por ningún sitio ningunha das causas que vostedes dixeron aquí. Ningunha, Ningunha. Primeira causa, di a memoria da alcaldía, o firma o señor Pérez. Primeira causa. Unha causa do incumprimento da estabilidade orzamentaria deriva da realización de gasto por enriba da consignación orzamentaria prevista do orzamento 2024, que era o prorrogado do exercicio 2022. Prorrogado do exercicio 2022, presumimos dun orzamento 2025 e prorrogado do ano 2022, aumentando en consecuencia o importe do gasto imputado na conta 413, acreedores por gastos devengados, que pasa de 216.000 euros a 269.000 euros no 24, nas aplicacións orzamentarias que conforman o capítulo 2. Outra causa, B, de incumprimento de estabilidade orzamentaria, obedece á tramitación das seguintes modificacións orzamentarias que tiveron lugar ao largo do exercicio 2024, por un total de 1.800.000 euros, financiadas co remanente de tesorería para gastos xerais. E pasa a ler para que foron, efectivamente, para a depuración, para a materia de persoal e, sobre todo, para o capricho do aparcadoiro de 900.000 euros. E despois, unha cantidad de modificacións orzamentarias para as áreas de gasto 1, 3, 4 e 9, esas áreas de gastos en vez de servicios que chegaron a 1.700.000 euros. E iso está todo recollido no informe de liquidación da que dades de acción de conta en este pleno. Polo tanto, as causas foron por tirar dun remanente de tesourería, por ter un orzamento prorrogado que non se adaptaba á realidade e aínda facendo as modificacións orzamentarias que xa me vexo vir ao concelleiro a Xosé que son legais, efectivamente tes que facer modificacións e son legais, é certo, tamén comprenderás que me vexo na obriga de recordarche que un orzamento debe ser o máis realista posible para evitar todo iso e efectivamente xa que apelas á responsabilidade que se ten cando un goberna se ve obrigado a facer imputacións de gasto a veces porque lle veñen sobrevidas, pero é certo que durante o ano 24 tivemos bastantes modificacións orzamentarias e anteriormente xa non me vou a remontar a orzamentos pasados que modificaban e que traían un gasto corrente moitas veces que era para o capítulo 2. Polo tanto, bueno, é dicir, o que se pode decir que tanto lles molesta que poidamos poñer nun post das redes sociais, sí que é certo que ten o trasfondo nos informes de intervención e nas causas do incumprimento da estabilidade orzamentaria que se enumeran a parte da liquidación orzamentaria que continuamente e reiteradamente está poñendo o incumprimento en materia de ingresos e incumprimento en materia de gastos. É dicir, non é unha cuestión que se nos invente, porque así é todo, temos responsabilidade a ese sentido. E falando das cuestións que acaba de eludir o alcalde, as sancións, unha vez máis, invítolle
a que faga unha retrospectiva histórica buscando sancións de Augas de Galicia con gobernos do mesmo color político e ata onde tuvemos que chegar a discutilas cando pensábamos que tiñamos a razón. Polo tanto, non queira deixar caer que ao Concello de Melide se lle sanciona por ser o Concello de Melide e por ser a consellería pertinente. O que me refería con respecto ao plan económico e financiero que vostedes tran a aprobación é que a previsión que teñen de ingresos, por exemplo, un aumento de ingreso que ven xa aumentado polo IBE, é dicir, vos solventan vostedes a falta de racionalización no gasto con aumento de ingresos que pagamos non vostedes, é dicir, non pagan vostedes, pagamos todos os melidenses. Porque aquí parece que están vostedes poñendo diñeiro do seu bolsillo. E, por outra banda, unha cuestión que me chama tamén moito a atención e supoño que tamén terá ben o señor concelleiro en explicar, é que un plan económico e financiero sí que afecta a administración local. É certo que pode afectar máis ou menos, e en ese sentido eu entendo que non estamos nunha situación de intervención das contas, como si poden estar noutros concellos, o cal é unha boa nova para os melidenses, pero sí que se podía ter evitado. Si esas recomendacións que había continuamente nos informes no uso do remanente, sobre todo no ano 23, porque isto non ven só do ano 24, sino que agora, como a risco de ser repetitiva, pois sí que sucede. Agora, hai unhas regras que hai que cumprir e hai que xogar con toda a baraxa, non que a baraxa a medias. Polo tanto, sigo dicindo que, e seguimos dicindo e defendendo que este PEF nace morto, no sentido de que os plans de acción que continuamente a interventora está poñendo e o alcalde asinando e o concelleiro de área económica continuamente poñéndose como responsable, quedan sin efecto porque non se cumpren ninguna soa vez. E iso é conclusivo nos informes de intervención. Entonces, se miramos os informes, miremos todo. É dicir, miremos tamén o que non nos gusta. Para esta primeira intervención é o que vou a decir e despois, bueno, teremos lugar para o debate. Moitas gracias, señora portavoz. Ten a palabra o concelleiro do ramo de AMLD. Gracias. Pois tenemos este punto, a aprobación do Plan Económico Financiero para 2025 e 2026. Bueno, xa te adiantaches, dixeches que era unha boa nova porque non iba a haber consecuencias ao aplicar o PEF, e iso é gracias porque se fixe un traballo previo para que non as houbera. Entón, como ben explica o informe de intervención, a causa foi por utilizar non todo o remanente, é dicir, o 1,8 millóns de euros que utilizou o remanente non foi o que causou todo ese 1,8 millóns de euros. Houve certos gastos que se tuveron que facer con ese remanente de tesorería que foi quen afectou. E xa o dixe, os 275.000 euros do cano da depuradora, que se hubo que utilizar, se non houbera que utilizarse o remanente de tesorería para facer fronte a ese gasto, xa estaríamos en estabilidade presupuestaria positiva. Así en grandes rasgos, non tal. Por tanto, hai que ter en conta as magnitudes que xa dixen antes, é dicir, que non as vou a volver a explicar, pero tendo aforro neto positivo 1,567.000 euros e 4.036.000 euros de remanente, é dicir, o colchón está aí. E xa dixen, sempre bromeo aquí no Concello, cada vez que chove miro pola ventana xa me está a máquina a tragaperras toleando, sempre digo o mesmo chacarrillo, non? Para a Xunta, claro, non para nós, quero dicir, para o Concello. 53.000 euros, como dixo o alcalde, un porcentaxe do 0,50 e pico por cento de todo o presuposto, de todas as magnitudes, é que, é dicir, e por normativa, claro, sexa cal sexa, o que fora por un céntimo, temos que facer un PEF. Iso hai que dicirlo así claramente. E en función
das causas e das cantidades deses incomplementos, hai unha serie de medidas. Vale? E en función desas causas, podían ser eliminar servicios públicos, ou hai que ter máis ingresos para compensar os gastos. Por lo tanto, aumentar impostos tiña que vir, se será o caso, vir contemplado no PEF, ou eliminar servicios, ou eliminar gastos, reducir gastos, ou aumentar ingresos, e a única forma de aumentar ingresos é aumentar tasas e impostos. Non hai outra opción. E que medidas propón este PEF? Controlar mellor a anualidade orzamentaria. Que quer dicir iso? Pois ceñirse ao presuposto. Por iso temos un presuposto de 2025 que hai que ceñirse o máximo posible para non descontrolar as magnitudes. O segundo compromiso é ter remanente de tesorería en positivo. En positivo. E a terceira, intentar limitar o uso do remanente. E a terceira é non acudir a financiamento alleo, é dicir, a préstamos. Esas son as tres medidas para un cataclismo que di o PP. Se fora un cataclismo, pois habería que subir impostos, eliminar servicios, tal. Non, só son estas tres medidas. Por lo tanto, hai que elaborar o PEF, porque é de obligado cumplimento e hai que traelo. E cada goberno pon as medidas que lle obrigan en función das circunstancias e das contas. Se tes mellores contas, tes estas medidas que son simplemente controlar e non supón ni merma de servicios, nin eliminación de presupuestar plazas, nin todo eso. Pois, entón, esta é a miña primeira intervención. Muchas gracias, señor Iglesias. Tenga a palabra o portavoz do Partido Popular. Me estaba referindo a que podemos estar en este escenario, é dicir, a supresión das competencias que exerce a entidade local que sexan distintas das propias e das exercidas por delegación, a xestión integrada ou coordinada dos servicios obrigatorios que presta a entidade local para reducir os seus custos, o incremento de ingresos para financiar os servicios obrigatorios que presta a entidade local, a racionalización organizativa, a supresión de entidades de ámbito territorial, aquí non compete porque nós non temos, é unha proposta de fusión que tampouco en este momento está en riba da mesa. Por lo tanto, esas medidas e o risco ao que nos expoñíamos ca aprobación dun PEF eran esas medidas ás que eu me refería, é dicir, non están en riba da mesa e digo eu, adeus gracias. É dicir, creo que sería o suficientemente grave si, aparte de aprobar un PEF, que creo que tampouco non é do máis agradable que pode traer a pleno un goberno, pois isto podería ser moito peor. Pero iso é así porque a intervención municipal decide no PEF que temos aquí para debate, pois que eses 53.000 euros, eses menos 53.000 euros que constituyen a inestabilidade orzamentaria, vostedes din que só hai dúas formas, non? É dicir, ou incrementamos os ingresos para seguir con ese ritmo de gastos. E por que non racionalizamos o gasto? Porque vostedes puxeron a tirita antes da frida. É dicir, vostedes no ano 2025 subiron o IBI. É dicir, vostedes, ademais, o PEF se vai a subir o IBI, e ademais o vamos a sentir próximamente en outubro, en 300, creo recordar, 386.000 euros. No, perdón, aumentará o IBI, a recaudación de IBI en 328.020,05 euros, é dicir, un aumento dun 17,78%, porque subiron o tipo e non era necesario, porque se prevé un aumento de ingresos. Vostedes en este momento están subindo impostos para aprobar este PEF e xa puxeron a tirita antes da frida, porque xa sabían que iban a incumprir.
porque xa eses advertencias, pero ese incremento de impostos xa foi obxecto tamén de subidas do IBI no exercicio 2022 e no exercicio 24 que se liquida os dereitos recoñecidos netos de IBI urbanos ascenderon a cantidade de 2.133.000 euros e o padrón fiscal pasou de 1,83 en 23 no ano 23 a 1,8 no exercicio 2024. Polo tanto, esa subida do IBI que tamén tuvo repercusión neste pleno, se vos acordades, foi obxecto de debate entre o PP e o Goberno na anterior legislatura, pois xa vimos arrastrando, aínda así incrementando a recaudación, tedes que volver a subir o IBI para salvar o plan económico financeiro e para non poñer en risco e incrementar, quer dizer, aplicar estas medidas. Polo tanto, non podemos estar de acordo con unhas medidas que, efectivamente, Xosé, os planes de acción, esas 3 medidas xa as contemplan. É dicir, controlar o gasto, o fraccionamento de contratos, é dicir, pero non os cumplides. E eu conozco o artículo 118 da Lei de Contratos do Sector Público e tamén a base 24 do orzamento, pero aquí claramente se di que se incumpre reiteradamente e que se fan pagamentos sin crédito. Polo tanto, efectivamente, todos temos a responsabilidade de gobernar. Seamos coherentes, sabemos que hai cuestións de persoal e cuestións administrativas que é prácticamente imposible e non vivimos en realidades perfectas, pero hai outras que ben podían estar arranxadas, porque xa van 6 anos. Polo tanto, este PEF é a manifestación de que hai un incumprimento que ven desas causas que están na memoria de alcaldía, que vostedes se empeñan en atribuir o canon de auga, é dicir, se fixeran os investimentos para mellorar o saneamento, igual poderíamos ter menos canon de auga, e repito, non é que me guste máis nin menos, é dicir, no Parlamento de Galicia están representadas diferentes sensibilidades políticas e aí onde se legisla a lei. Entonces, hai cuestións que se dixeron no anterior turno que non vou entrar a debater porque non competen, pero sí que terían influencia neste punto, pero aquí temos que cumprir a lei e para iso estamos. Polo tanto, se non nos gusta unha lei, teremos que ir ao Parlamento a cambiala, pero se se presta un servicio pola Xunta e non é a súa competencia e non lle dicimos nada. E moitas veces, cando se di que a Xunta non tramita os fondos aos concellos, non se vai máis atrás e non se vai a que as transferencias correntes que ten que facer o Estado según o Pacto de Estado non están fluindo. É dicir, podemos tirar e tirar do fío, pero aquí, como se intentou decir dende o Partido Popular, non se queren ganar a ningún melidense. Eso sí que non o vou a permitir. Podemos debater, podemos ter unha visión diferente, pero aquí estamos aprobando un plan económico e financiero que ven dunha inestabilidade orzamentaria manifesta, que vostedes aprobaron no ano 2025 un orzamento xa restrictivo porque sabían o que se lles viña encima e que suben impostos, que suben o IBI un 17% para recaudar máis, para facer fronte a eses gastos que gastaron, valga a redundancia, de máis. Polo tanto, nós non podemos estar de acordo con isto, aínda que vostedes intenten diminuir un impacto dun PEF e, afortunadamente, tamén o teño que reconocer, é certo que non pon a intervención municipal ningún tipo de medida en risco de competencias, que sería gravísimo, gravísimo. Pero tamén hai de decir que nos falta concreción neste PEF, concreción en canto á auditoría, é dicir, se deixa caer que vai a ser trimestralmente, semestralmente ou anualmente, non o temos claro, e as medidas, como volvo, a risco de ser reiterativa, son as mesmas medidas do plan de acción que levan vostedes 6 anos sin cumplir. Polo tanto, temos moi pouca esperanza de que este PEF se cumpla na súa totalidade. O veremos, pero tamén avanzamos xa no pleno dos orzamentos de 2025 que isto iba a suceder e, gústolles máis ou gústolles menos, sucedeu. Polo tanto, ata aquí a intervención deste punto no Partido Popular. Moitas grazas, señora portavoz. Señor, perdón.
Ten a palabra a portavoz do Bloque Nacionalista Galego. Gustaríame aclarar unha cousa. Dis que non mentides. O PP non lle minte a xente de Melide. Mentides, claramente. Porque colocastes unha serie de panfletos por Melide adiante con unha mentira moi gorda. Porque decides literalmente que desde que entrou o BNG que aumentou o gasto polos concellais que cobramos unha adicación exclusiva, verdad? Onde está a diferencia de gasto? Onde está? Eu non sei se me permite o alcalde falar, se isto é Temos o PEF, tres concelleiros con adicación exclusiva, igual que había antes. Non hai un concelleiro máis con adicación exclusiva. Simplemente cambiamos de nome. Non houve un cambio. Desde que entrou o BNG non houve cambio. E mintes claramente. O sea, se ti lle dixo ao povo de Melide, se ti lle dixo ao povo de Melide que houve... Tens que ir á Zúa, tens que tomar as medidas oportunas. Porque isto non é obxecto do PEF, pero podelo decir claramente. Pero, como dixeches claramente, e coa boca chea, que o PP non lle minte a xente de Melide, quero aclarar que sí mentides a xente de Melide. Se o maiores do PP e unha cuarta dedicación encuberta que un xefe de gabinete que non había. Escoita unha cousa, houve algunha variación desde que entrou o Bloque Nacionalista Galego no Concello de Melide? En serio? Os soldos son públicos, se che molestan están publicados no BOP. E polo tanto... Mentistedes clara e reiteradamente. Sodes... Reiteroche, se crees que mentimos Sí. Sei que opcións teño, que de momento coñezo as opcións. Tedes que perdonar, pero vamos a levar o pleno como levábamos. Despois, se hai algunha maneira, cando acabe o pleno, pois aclarades algunha dúda se houbera. Vamos a seguir no tema. E agora paso a palabra. Vale. Ten a palabra o portavoz de AML. Vamos a ver. Xa cando xa houbo as liquidacións de 2023, a conta xa de 2023, os orzamentos, sobre todo 23 e 24, e os informes están aí, é dicir, o gasto corrente aumentou fundamentalmente por dous motivos, fundamentalmente. Hai algún factor máis. Unha, pola suba do IPC do custo da vida. Foi brutal. É dicir, no da luz, que non conseguimos ainda rebaixar a niveles anteriores ao 22. É dicir, luz, hubo que subir o IPC aos contratos, etc. Eso supuxo unha sangría e un aumento considerable nos gastos. Eso non se di, claro, se di que se aumentan os gastos, pero hai que dicir as consecuencias. E a seguinte, por cuestións que son alleas a Melide, porque se aprobou unilateralmente o Partido Popular no goberno da Xunta. O canon da depuración de aguas estaba en contra a Federación de Municipios, estaba en contra dos partidos políticos da oposición, porque non ten sentido. É dicir, se se cobran o canon de agua nos recibos de cada cidadán, agora cobranlle porque chove outra cantidade de maiores. Esa é a realidade, non se pode trivializar a realidade. Entonces, os concellos, se aumentan o gasto e mantén o mesmo nivel de ingresos, é imposible, non cadran as contas. Por eso, unha das medidas o ano pasado foi subir ese porcentaxe pequeno no IBE. Non este ano, nin vai contemplado no PEF. No PEF non vai contemplado ninguna medida de subir ningún imposto. Caberá que subir algunhas cousas por leyes que se están aplicando. Xa se verá no futuro. Pero eu voume a referir, porque claro, como xa o adiantei no punto anterior, despois pasa o que pasa. No pleno extraordinario do 2 de xuño de 2016, sendo vostede alcaldesa, no punto 3 dese pleno extraordinario era a aprobación se procede do ditame sobre a aprobación do Plan Económico Financiero. Na proposta de Dalia García Couso, alcaldesa do Concello de Melide, di, literalmente, logo de ver a liquidación do exercicio 2015, aprobada por decreto da alcaldía o 29 de febreiro de 2016, resultou o incumprimento da regra de gasto.
resultou o incumprimento da regla de gasto. A causa do incumprimento da regla de gasto responde fundamentalmente a unha modificación orzamentaria financiada con remanente de tesorería para gastos xerais, repito, unha modificación orzamentaria financiada con remanente de tesorería para gastos xerais por un importe de 131.609,30 euros no exercicio 2015. Ese uso do remanente de tesorería deu un incumprimento da regla de gasto de menos 136.096,26. Nos usamos 1.800.000 e nos deu 53.000. Pero aí interven moitos factores, vale? Estaba aclarando, vale? Entón, que medidas propuxo naquele momento para solucionar o incumprimento da regla de gasto de 136.096,26? Primeira, destinar o remanente de tesorería para gastos xerais derivados do exercicio 2015 un importe, utilizar do remanente de tesorería 242.115 para dúas cousas. Primeiro, pagar facturas que ainda estaban sin pagar da conta 413 por un montante de 150.544,21. Isto foi en xullo de 2016. E o resto, 91.771,12, amortizar deuda por importe desa cantidad. Pero aínda faltaba, para poder cumplir ca regla de gasto nos 2 anos seguintes, acordaron a non disponibilidade de créditos nas 3 prazas vacantes da Policía Local por medio ano, que sería un montante de 44.506,35. Despois, dar máxima importancia ao principio da anualidade orzamentaria, igual que a nós, e limitar a utilización do remanente de tesorería para o funcionamento. Entón, que dicíades? Dicíades que, claro, tiñades aforro neto positivo, remanente de tesorería positivo, resultado orzamental positivo, o nivel de envendamento por debaixo dos límites que marca a lei. Entón, dicides, podría dicirse que o incumprimento da regla de gasto, en principio, é máis formal que real, con 136.000 euros. Non debemos esquecer que a regla de gasto impide ou dificulta o traspaso de aforro a outros exercicios, e o efecto que produce a modificación orzamentaria é a orixe ou causante da necesidade dun PEF, e o noso é pola estabilidade presupuestaria. É simplemente trasladar ou aplicar parte do aforro xerado pola corporación ao exercicio cumpridor. Remataba a alcaldesa, está na acta que teño aquí, dicindo, esta non é unha cuestión de votar en contra ou a favor, non é unha cuestión de votar en contra ou a favor, é unha cuestión de cumplir coa lei que nos obriga por incumprimento da regla de gasto. É unha cuestión de forma, polo que este equipo de goberno está orgulloso. Pois nós tamén estamos orgullosos. E di, este goberno non traballa con futuribles. Verase ou non se convocan as plazas. Está na acta, recollido. É dicir, as plazas ainda se cubriron a finais do 19. E no seguinte pleno aprobastes nun punto de orde do día a non disponibilidade dos créditos para que non houbera esas plazas, é dicir, se eliminou por unha temporada uns servicios públicos. Eso é a realidade. Pero claro, poñedes que os PEFs como se foran elementos rarísimos, extraños, vidos do outro mundo. Claro, estuveron suspendidas as reglas o 21, o 22, o 23 e o 23, 3 anos. Que pasa? Que todos os concellos van ter problemas, todos. Por exemplo, o 15 de abril aprobouse no pleno no Concello de Losame un PEF. O 23 de abril en Laracha, este mes tamén de maio en Rábade, o 19 de maio en Curtis, e vou dicir un que non é do PP, que é do goberno BNG, o 25 de maio. Neste caso, estuve lendo todo o PEF e tuve uns desvíos de case 4 millóns de euros. E case non tan... Claro, porque usaron remanentes tamén e tal. Bien. A ver, poderías seguir exemplos. Un PEF, é dicir, a vez non é desmatrizar, é dicir,
é un plan económico financeiro, pero as causas xa as comentamos, dixemos cal é a orixe e as medidas que propoñemos para remediar esta situación, que é controlar o gasto no presuposto e limitar tamén non usar demasiado o remanente. Por lo tanto, esas tamén son as diferencias e non propuxemos eliminar ningún servicio. Xa sei que vou ser inxenuo, non vos pido que votedes a favor, ni moitos menos, cada un ten a súa política económica e a súa forma de gobernar, pero nós tamén teremos o PEF porque é de obrigado cumprimento, non? Entonces, en definitiva, e non unha cuestión formal, senón que como os informes trimestrais que se mandan é de obrigado cumprimento, os informes ao Consello de Contas, como a avaliación dos custos dos servicios, que leva moito tempo facelo, e, polo tanto, cumprimos sempre ca normativa. Por lo tanto, vamos a someter a aprobación a este PEF. Moitas gracias. Pois, eu como alcalde, gustaríame, inda que volva a incidir na última intervención cando o Partido Popular fixo o PEF, e que me parece genial. É dicir, hai xente facendo monólogos que non sería capaz de facelo mellor. É dicir, a alcaldesa Dale García Couso sinalando que esta non é unha cuestión de votar en contra ou a favor, é unha cuestión de cumplir coa lei que nos obliga por incumprimento da regra de gasto, certo? É unha cuestión de forma polo equipo de goberno está orgulloso. E eles non incumplían a estabilidade orzamentaria, eles incumplían a regra de gasto. En 136.096. Nós, con un presuposto de 9 millóns, e eles con un presuposto de máis ou menos 7. Entonces, o 0,58% no que nós incumprimos, que supón menos 53.000 euros, o PEF do Partido Popular supoñía un 2,54%. É dicir, explicado de outra maneira, 4,37 veces máis que o 0,57, 4,37. Ou explicado de outra maneira, un 1,96% máis. Hombre, pois, que debería dicir, pero eso non o vou facer e tampouco quero insistir en o que xa dixo o concelleiro. Efectivamente, eu teño unha persoa de confianza perfectamente legal e nomeada por min, como fixeron múltiples alcaldes do bloque do PSOE e do PP. Vale, bote un ollo e verá usted. O que aquí lle parece unha aberración en Oroso é magnífico, por exemplo. O que pasa? Que pasa? Que é o que fixemos ilegal? E depois están ustedes preocupados polo meu sueldo. Pois vou yo decir e vou non colgar nas redes. Pois estou un pouco cansado. O ano pasado cobrei 6.983,35 euros con asistencias a plenos e con dietas. Cobrei 6.900. O cal quere dicir que dividido entre 12 sáleme a 581,91 o mes. Antes falábamos de unhas cantidades que se van a 43, 44... Home, sería ruín, pero caro non son. Entonces, eso vamos a aclarar. Decía vostede na primeira intervención que todo o que nos levábamos, o remanente de tesorería, todas esas cousas, era debido a unha magnífica xestión económica do PP, literal. Está aí. Moi ben. Pois eu non o penso así, mire usted. Comentaba ya antes, no punto anterior, que 156.000 euros do BBVA. Ben, pagamos nós. Pai 15, pai 16. Vamos pagar agora unha cantidad no próximo punto. Eso supoñía 685.133. Pero cando entramos no goberno, tiñamos 750.000 euros a chepa, dos cales 400.000 eran para obras que non estaban consignadas nin estaban orzamentadas.
con un reparo suspensivo por parte de Intervención e Secretaría. Por lo tanto, deixémonos de coñas. A nós deixáronos 1.400.000 ao lombo, por non contar anécdotas de que tuven que pagar 435 comidas que quedaron sin pagar desde o ano 17. Entonces, a magnífica xestión económica do PP vámola poñer en duda. Eu diría que está entre pésima e horrorosa. Eu creo que esa é a xestión. E creo que é como se deben chamar as cousas. E voulles decir unha cousa que non debería, pero están, como goberno, foron penosos e como oposición están sendo lamentables. Procedemos a votar este punto. Votos a favor? Votos en contra? Non há lugar a abstencións. Pasamos 4. Punto número 4. Aprobación. Se procede do ditame sobre a aprobación inicial da modificación orzamentaria 11-2025 vía crédito extraordinario 1-2025. O que se propón ao Pleno é ditaminar favorablemente o que se propón ao Pleno é o ditame adoptado pola Comisión de Asuntos de Pleno e Comisión Informativa Permanente que propón, primeiro, a aprobación inicial do expediente de modificación orzamentaria 11-2025 vía crédito extraordinario 1-2025 para consignar orzamentariamente a contía de 223.445,02 euros e facer fronte ao gasto específico e determinado derivado da amortización do préstamo PAI 2015 por importe de 223.445,02 euros con cargo a aplicación orzamentaria 011-911-00, sen que exista unha saída material de fondos da Tesourería Municipal e que non se pode demorar ata o exercicio seguinte, e para o cal non existe crédito no orzamento do exercicio 2025, quedando financiado dito importe con cargo remanente de tesourería para gastos xerais do exercicio 2024, co detalle que se indica nos cadros que se conteñen no punto. Segundo, tramitar o expediente de modificación orzamentaria conforme se sinala no artigo 177 do Real Decreto Legislativo 2-2024 do 5 de marzo, polo que se aproba o texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais e no artigo 38 do Real Decreto 500.990 de 20 de abril, considerándose o presente acordo de aprobación inicial polo Pleno como definitivo de non presentarse reclamacións contra o mesmo durante o prazo de exposición pública. Terceiro, que o suposto de non presentar reclamacións na súa contra considerarase definitivamente aprobada esta modificación orzamentaria debendo cumprirse o trámite da súa publicación resumido o orzamento por capítulos no Boletín Oficial da Provincia e no tabuleiro de anuncios deste Concello, segundo dispoñen os artigos 127 do Real Decreto Legislativo 781-1986 do 18 de abril e 169.3 do Real Decreto Legislativo 2-2004 do 5 de marzo. En outro caso, procederase de acordo co previsto no número 1 deste último artigo. E cuarto, que de conformidade co establecido nos devanditos artigos se remita copia da modificación orzamentaria á Administración do Estado e á Comunidade Autónoma de Galicia para os efectos legais oportunos. Moitas gracias. Ten a palabra o portavoz do Partido Popular. Bueno, eu non vou a facer calificacións do que penso como vostede como alcalde, ainda que xa se fará unha idea, pero permitíndome que vostede fale do seu soldo e de que teñan a pel tan fina de que falemos de cousas que están no BOP, vou corrixir ao meu compañeiro de corporación porque quero que mire as dedicacións exclusivas que teñen vostedes publicadas no BOP. Entón, as dedicacións exclusivas que están no BOP do 18 de marzo do 2020 de 9 de enero suman xa na anterior legislatura 104.025,04, é dicir, 36.048,32, 33.988,36 e 33.988,36. É dicir, dedicacións exclusivas que suman máis que as 3 dedicacións exclusivas que tiñamos. Está no BOP, Xosé, está no BOP, e sin sumar os porcentaxes. Vamos facer un
receso. as Vamos facer un porcentaxes. receso. Cando acabedes, avisades. Eu vou ir coller auga. Non é receso ningún, alcalde, pero que se vostede fala do que lle parece mal que o PP publique, está Pero é publicado que no BOP, o A Partido usted o que lle Popular molesta é que eu terá acabe os debates que é o que me corresponde a mí. Isto non me direito e corresponde, me vou non facer. E agora está falando de a este señor do punto anterior, cando a secretaria... botar a pedra continuamente e pretender que o PP fagase. Pero, mire, vamos a que ver, fagase. non acaba de Entonces, enumerar non é a así. señora secretaria. No PEF non había Pues, nada de soldos, mire, no PEF non había eu nada de vou soldos e continúe, vostedes hasta estuveron cando continuamente acabe cos avíseme, soldos. vale. Entón, non podo permitir que No, digan que o siga, PP siga, que o PP siga. minta, porque 101.394 están no BOP e vostedes solo, sin xefe de gabinete, sin o seu xefe de gabinete, sin gabinete, por certo, sin gabinete, vale, 104.025,04 e está no BOP. Non o di o Partido Popular, está no BOP, sin as subas porcentuais, que nos podemos poñer a facer cálculos. E ese é público. Vamos a ver, o meu soldo era público igual que o vos, entón non sei por que lles parece mal. Non o sei. Entón, hai que comparar o comparable. O comparable. Pode alucinar o que queira, porque vostede non pediu... No, entendeume perfectamente mal. Dixen que iba a facer outra cousa. Pois faga vostede. Eu só quero aclarar isto. Só quero aclarar isto, porque é que sempre é o mesmo. Sempre a mordaza. E non pode ser. Non pode ser. É que no número 3... Non se confunda. Si eu estou encantada de que vostede faga e se poña a entrenar o que quere que o auditorio escoite e que non poidamos non debaterte. Bueno, hasta aquí, non? Hasta aquí xa. Si queren falamos a salida. Vamos ao punto que corresponde. Pois claro, pero por favor, ciñámonos aos puntos cando estamos falando do PEF, non falemos dos soldos. Nin dos posts das redes sociais do PP. Se queredes, falamos ao final, pero non no PEF. Vale, pois falamos ao final, venga. Ten a palabra outra vez. Entón, é que necesito, por decencia, É a facelo. primeira vez que lle dou a palabra dúas veces á mesma persona en un punto diferente. Pois tocarálle tres Ben, veces, e senón, chamame a orde, xa sabe, que vostede manda, ordena e manda. Volvo a decir o mesmo, é imposible que me enfade. Así que, No, cando queira vostede empezar... Eu, cando me Eu trate teño igual, tempo hasta as 6 da mañá, pero non se dá conta que estamos no pleno perdendo tempo con estas cousas. Menos mal que non se iba a falar, alcalde. Aclaroulle a este señor o que lle quería aclarar. Pois eu aclaro que en canto trata punto. todo o mundo igual, este grupo fará o pertinente. Dios mío, o que queira, terá que escoitar o que queira, porque vostede non respeta, e iso costalle moito. Sí, eu creo que sí. Se continúa nesa línea... Sí. Se lle cansa ser concelleira, igual non pode estar aquí. Vamos a ver, vámonos poñer en serio, xa. Pode usted empezar, por favor, co punto? Vale, pois agradezco, hombre. Bueno, pois a ver se podemos ter un pouco de cordura todos. En canto... De verdade... En fin, en canto ao punto da orde do día, vamos a ver se nos ceñemos todos ao punto da orde do día, a pesar de que canse a outros grupos da oposición. É verdad, eu tamén quero irme para casa. En canto ao PAI, como xa fun adiantando nas outras intervencións, que ademais se incluye no informe de liquidación do orzamento e na conta xeral tamén se fai referencia ao mesmo, xa adiantei anteriormente que foron planes da Diputación da Coruña que non teñen nada que ver co Post Plus que non existía daquela. Entón, cando digo que hai que comparar o comparable, me refiro a iso, que non se pode comparar o Post Plus co PAI anterior porque non existía hoxe en día nin viceversa. Polo tanto, entendemos, tamén fixemos unha consulta a intervención municipal porque sí que nos parecía un pouco confuso o expediente no sentido de que
por algún no informe de intervención pon que a pesar de que vai vía crédito extraordinario non vai a supoñer un impacto no remanente de tesorería e é en función do que di os servicios contables da Diputación da Coruña a finiquitación, se se pode dicir así, do PAI, nos vamos a estar de acordo con a liña seguida pola Diputación, porque foron investimentos que se fixeron, que naquel momento, que si se recorda, de crise económica, todo axuda dende o organismo provincial era benvida e que se decidiu neste pleno, se trouxo a pleno, se discutiu e se fixeron os investimentos. Por lo tanto, vamos a estar a favor das indicacións que, segundo nos di intervención municipal, se van a facer para que teña o mínimo impacto no POS. Xosé. Xa o expliquei no anterior pleno a orixe desta modificación e a finalidade. Bueno, pois a finalidade é eliminar un pago que a Diputación que hai que pagar. Eu, en este punto, teño que decir que eu tamén pediría o crédito, pero tócanos pagando, non? Non, que eu tamén pediría o crédito, porque era un crédito ao 0%. Ben, e agora tócanos pagalo, punto. Non é máis. Ten a palabra, en calquer caso. Señores, alguna palabra máis? Votos a favor? Por unanimidade. Punto 5 da orde do día, aprobación se procede da aprobación da concesión de bonificación do 50% do imposto sobre construcións, instalacións e obras respecto das obras de restauración da Igrexa de San Pedro, convento de Santi Spíritus en Melide, a Coruña. O que se propón neste caso é a concesión. Primeiro, conceder a favor da Dirección Xeral de Patrimonio Cultural, da Consellería de Cultura, Lingua e Xuventude unha bonificación do 50% correspondente ao ICIO respecto das obras de restauración da Igrexa de San Pedro, convento de Santi Spíritus en Melide, a Coruña, por un importe de 5.226,86 euros. Segundo, notificar o presente acordo ao interesado e terceiro, dar traslado do presente acordo á intervención municipal aos efectos oportunos. Ten a palabra o portavoz do Partido Popular. Bueno, eu creo que esta é unha boa nova para Melide e a súa contorna, é unha xoia arquitectónica e patrimonial que preside esta praza e, dende logo, que empece o antes posible porque lle fai moita falta. Moitas gracias. Pasamos entonces a votar este punto. Votos a favor? Por unanimidade, aprobase o punto 5. Punto 6. A aprobación se procede do ditame sobre aprobación se procede da declaración de especial interese ou utilidade municipal dos inmobles nos que se desenvolvan total e exclusivamente actividades agrarias, gandeiras ou forestais pertencentes ao sector primario por concorrer circunstancias sociais, culturais, histórico-artísticas ou de fomento do emprego que xustifican tal declaración, aos efectos de obtención dunha bonificación do 95% da cota íntegra do IBI, períodos impositivos 2026 e seguintes. O que se propón neste punto ao pleno é a aprobación con efectos nos períodos impositivos 2026 e seguintes, a declaración con efectos nos períodos impositivos 2026 e seguintes de especial interese ou utilidade municipal das actividades agrarias, gandeiras ou forestais pertencentes ao sector primario que se desenvolven no inmoble abaixo referenciado por concorrer circunstancias sociais, culturais, histórico-artísticas ou de fomento do emprego que xustifican tal declaración a favor do suxeito pasivo que se indica na táboa. Segundo, dar traslado do respectivo acordo ao Departamento de Intervención Municipal do Concello de Melide. Terceiro, dar traslado do respectivo acordo ao Servizo de Xestión Tributaria da Deputación de Coruña. E cuarto, publicar o contido do respectivo acordo no tabuleiro de anuncios da sede electrónica do Concello de Melide aos efectos oportunos. Moi ben. Ten a palabra a portavoz do Partido Popular. Son cuestións de trámite que teñen todos os informes favorables e nós, por suposto, imos apoiar esta bonificación. Alguna intervención máis? Neste caso, entón, imos votar votos a favor. Por unanimidade non hai lugar máis.
Os seguintes puntos son puntos de dación de conta. Punto número 7, ditame sobre dación de conta da aprobación da liquidación orzamentaria correspondente ao exercicio 2024. Punto número 8, ditame sobre dación de conta dos informes de intervención municipal de referencia 57M/2025 e 58M/2025 de data 5 de febreiro de 2025 sobre os reparos da intervención municipal e principais anomalías detectadas en materia de ingresos do exercicio 2024. Punto número 9, ditame sobre dación de conta do informe emitido pola intervención municipal de referencia 155M/2025 de data 1 de abril de 2025 en relación ao resumo anual sobre control interno correspondente ao exercicio 2024 do Concello de Melide. Punto número 10, ditame sobre dación de conta do Plan de Acción 2025 do Concello de Melide, así como do informe de intervención municipal de referencia 156M/2025 de data 1 de abril de 2025 en relación ao dito Plan de Acción. Punto número 11, ditame sobre dación de conta do informe de intervención municipal de referencia 167M/2025 de data 2 de abril de 2025, en aplicación da Lei 15/2010 do 5 de xullo sobre loita contra a morosidade nas operacións comerciais e período medio de pagamento a proveedores relativo ao primeiro trimestre do exercicio 2025. E punto número 12, ditame sobre dación de conta do informe de intervención municipal de referencia 171M/2025 de data 3 de abril de 2025 en relación ás obrigas trimestrais de suministro de información das entidades locais por parte da intervención municipal ao Ministerio de Facenda referentes ao primeiro trimestre do exercicio 2025. Orde de Facenda 2105-2012 do 1 de outubro. O punto número 13, dación de conta das resolucións de alcaldía. E xa se pasaría ao punto número 14, mocións, que creo que hai mocións. Hai unha moción das medallas de ouro, dos mocións do PP e unha do Benigán. Podemos empezar polas medallas de ouro para que estén esta que está por todos. Bueno, simplemente me limito a leer por que xa todos conocedes e todos firmastes, ¿no? Entonces, este ano propónse a medalla de ouro ao Concello de Melide aos melidaos que cumplen 25 anos despois de recorrer co nome de Melide de todos os lugares, tanto en Galicia como fora dela, levando sempre o noso nome, porque hai integrantes que son propios de Galicia. Perdón? Micro. Vale. O señor hizo maravilloso. Bueno, e despois esta é a título colectivo e despois hai unha de un señor a título póstumo que se chama Eladio García Rodríguez, que foi médico na terra de Melide casi toda a vida, vamos, desde neno hasta que a saúde non llo permitiu. E teño que decir que era un melidense de pro e que lle gustaba moitísimo a terra e o pobo no que naceu alá polo 22. Entonces, esta é a moción que firma Adiante Melide, Partido Popular, Benigán e PSOE. Por lo tanto, vamos a proceder en calquer caso de xeito formal a súa votación. Votos a favor? Pode decir algo. Sí, claro, pode decir algo, pode decir o que queira. Pode decir, sí. Que é unha boa... que notamos todos por unanimidade, os 4 grupos políticos do Concello de Melide, a concesión das medallas de ouro a don Eladio García Rodríguez, como médico rural, é unha persoa moi entregada a axudar aos veciños e as veciñas nunha época onde a sanidade pois non era tan universal e accesible como nos nosos tempos. Hai que destacar que, ademais da parte médica que tiña don Eladio, foi unha persoa que sempre se preocupou por mellorar e dinamizar os servicios, infraestructuras de Melide.
Como exemplo, pois, a adquisición de terreos cando foi o do campo da Feira, que se trasladou do cantón de San Roque pois, para baixo, pois a través disso, pois el intercediu, foi unha persoa moi involucrada en máis proxectos que se levaran a cabo, doando tamén terreos para o tema do centro médico, non do actual, sino do anterior, outras parte para o tema do AFP. Foi unha persoa que loitou moitísimo por traer no ano 78 pois o instituto para que a nosa mocidade non tuvera que trasladarse a outros concellos veciños. Foi un home que sempre levou a Melide alá por onde ia, pois sempre presumía do seu Melide e dos seus veciños, non? Sempre se sentiu melidense e, bueno, sobre todo eu destacaría unha faceta moi grande del, que é a humanidade. Por iso e por moitas máis cousas, pois claro que creemos que é a persona idónea para levar a medalla de ouro, estamos todos de acordo. Por outro lado, temos os melidaos que creemos, como todos, que os que estamos aquí e todos os veciños, que son merecedores tamén de levar a medalla de ouro do Concello de Melide, non só pola aportación de que eles fan de Melide, do nome de Melide alá en cada unha das actuacións que vivimos con eles, sino tamén por crear digamos, unha escola, potenciar a música tradicional galega, e por iso estamos moi orgullosos de que os melidaos tamén reciban este galardón, esta medalla de ouro de Melide. Moi ben, algún comentario polos voceiros tanto do PSOE como algún comentario? Bueno, pois si ten vostede razón, por eso os propuxamos para a medalla de ouro. A continuación sería un par de mocións. Moción para a recuperación do espazo igualitario dos grupos políticos. No, preside que a votación. Sí. Xa se votou. Sí, que estamos recordando. Moción para a recuperación do espazo igualitario dos grupos políticos na Radio Municipal de Melide do Grupo Popular. Pasa a defendelo o meu compañeiro Jairo. Ben, traemos esta... Primeiro vamos a votar, vamos facer unha introducción e a urxencia do tema, non a exposición, entón se aprobou a urxencia. Exacto. Bueno, nada, a moción trata sobre a recuperación do espazo igualitario dos grupos políticos na radio municipal, habilitando un espazo semanal. O resumo. Ben, efectivamente temos que dar un toque, que estamos ahora mismo en iso a nova concelleira e non vamos copiar un modelo como da TVG, porque senón sería moito peor para a oposición. Eu que votei ali 36 anos. En calquera caso, vamos votar a urxencia da moción. Votos a favor da urxencia. Votos en contra da urxencia. Decae. Hai tamén unha moción do Grupo Popular para a revalorización do mercado dominical e a Feira Grande do Concello de Melide. Bueno, supoño que xa lestes esta moción. Traémola a pleno pois, para reubicar o mercado dominical, recuperar o seu atractivo, tanto para feirantes como para visitantes, a hostelería e o comercio. Tamén decir que a traemos a pleno porque é unha queixa que nos fan chegar tanto comerciantes como hosteleiros. Moi ben. Sin embargo, nós temos unha opinión absolutamente diferente.
Este que lles falou con todos os feirantes, das 60, 70 personas que hai ali, estaban en contra 3 ou 4. Nós creemos que está ubicado axeitadamente, que funciona moito mellor e tamén dinamiza non só unha zona, dinamiza máis zonas. Melide está composto de un conxunto. Votos a favor da urxencia, votos en contra da urxencia, decae. Por último, unha moción do Grupo Mixto. Entendo que é esta, verdad? Perdón? Porque teño grapada. Entendo que é esta. Esta, vale. Moción para amosar o rexeitamento do Pleno ao proxecto de construción da macrocelulosa de Altri en Palas de Rei. Trátase tamén da urxencia. Sí. Bueno, despois de que se presentasen os informes favorables do impacto medioambiental pedidos pola Xunta, feitos do xeito que se fixeron, está máis que claro que a Xunta de Galicia está a apurar os prazos para que Altri se implante no Concello de Palas de Rei. O Concello de Melide ten a obriga de velar pola saúde dos melidaos e polos postos de traballo que se perderían se Altri finalmente se implanta a 2 pasos do noso Concello. De aí a urxencia desta moción, que queremos que deixe claro que non estamos dispostos a xogarnos o futuro por unha empresa que coa colaboración necesaria da Xunta e do PP disfrazaron as súas verdadeiras intencións, que é o espolio dos recursos e a destrucción que vai a deixar ao seu paso. Ten a palabra o portavoz do Partido Popular en canto a urxencia. Venga, votos a favor? Por unanimidade. Pase vostede a defender a moción. Eu vou apelar á vosa conciencia como veciños do pobo de Melide e pidovos que non pensedes na disciplina de partido. Pidovos que non pensedes na disciplina de partido así na xente de Melide. Xosé, perdón, de paso que vas, podes... Nada, non te preocupes. Todos vivimos aquí en Melide e todos imos a sufrir as consecuencias da implantación desta fábrica de celulosa os nosos pais, os nosos fillos, nós mesmos. Agora non podedes dicir que non tedes información, porque non será porque non houve charlas explicativas das consecuencias que vai a ter para a saúde que acarrearía esta fábrica. Millóns de litros de agua contaminada e quente que se vai verter ao río Ulla, máis macroplantacións de eucalipto, necesario para o funcionamento desta planta, claro, que traerá como consecuencia maior risco de incendios, destrucción de milleiros de empregos das principales fontes da economía da nosa contorna, que son o turismo e a agrogandeiría, e despois o Camiño de Santiago. Este Camiño de Santiago que transitan milleiros de peregrinos diariamente e que van a precisar mascarillas para pasar por Melide polo fedor que solta a fábrica e que ademais nos regala unha preciosa chimenea de 75 metros de altura que vai a decorar a bonita paisaxe que adorna o Camiño de Santiago. Polo tanto, nesta moción pedimos expresar a oposición da corporación á megacelulosa contaminante de Altri, dado que perpetúa un modelo de dependencia e explotación, fomenta a expansión da plantación de eucalipto e ocasionaría diversas repercusións negativas para todo o país, para as comarcas próximas á megafactoría, así como para o río Ulla e a ría da Ourosa. Condenar a actuación da Xunta de Galicia neste proceso por antepoñer os intereses dunha empresa privada portuguesa aos intereses da sociedade galega e solicitar ao Goberno do Estado que non otorgue fondos públicos á empresa portuguesa Altri para a construción desta megacelulosa en Palas de Rei e dar traslado destes acordos á Xunta de Galicia e ao Goberno do Estado.
Rematou vostede. Ten a palabra a portavoz do Partido Popular. Gracias, señor alcalde. Bueno, teño que lamentar que non se quixeran debatir as mocións que presenta o PP, tedes maioría, pero é certo que viñamos mantendo unha certa, bueno, creo que unanimidade en canto a discutir os asuntos que considerábamos os grupos importantes para Melide. Hoxe constátase que non, e creo que non é unha boa nova para este pleno e esta corporación. Teño que dicirlo, señor alcalde, tamén é certo que está no seu dereito. En canto á moción que se presenta para o seu discute, fala a concelleira do BNG que o Partido Popular non faga uso da disciplina de partido. Bueno, eu creo que botándolle un ollo, con todos os respetos, e de verdad o digo, pido un pouco mismo, Ana. É dicir, que non fagas uso do adoutrinamento que se está facendo con proxectos deste e deste tipo, e dependendo en que sitio de Galicia un e que sitio de Galicia outro. Imos ver. Este pleno xa se manifestou, xa vimos debatindo o Grupo Popular, non sei se tuveches ocasión de revisar esa posición sobre o asunto. Supoño que por iso que dixeres que non temos argumentos ou información. Pois, efectivamente, hai unha declaración de impacto ambiental. Eu non sei se tuveches ocasión en Xunta de Goberno Local de ter algunha licencia xa, outorgar algunha licencia como concelleira con un impacto ambiental. Cando teñas, botalle un ollo do restritivo que é a lei galega en ese sentido, simplemente para unha explotación de gando porcino. Iso traspásase a unha empresa, unha iniciativa privada que ten procedimentalmente todos os canles legais no seu dereito para presentar un proxecto, e así mesmo os técnicos que están á Xunta non están a soldo do PP, por moito que o repitades e repitades e o repitades. Hai xente que informa que Grupo A, que son, en concreto, 34 informes técnicos elaborados por 42 especialistas con un total máis de 60 condicións exixidas. É dicir, aquí non se está falando de si nos gusta, de non nos gusta, de si os condicionamentos poden ser máis ou menos. Estamos falando de que hai unha lei, que hai unha iniciativa empresarial e que hai unha declaración de impacto ambiental que está perfectamente e legislativamente normativizada. Decir que non por decir que non, igual que decir que sí por decir que sí, sin evaluar os controis, chámase prevaricar. O que non podemos é acudir aos técnicos cando nos convén e cando non decir que non porque non nos gusta, e dependendo onde estamos ou onde nos encontramos. É dicir, se estamos en Melide sí e se estamos nas Pontes non, porque goberna Valentín. Entón, creo que nos vamos a reiterar na nosa posición. É dicir, non estamos nin a favor nin en contra de Altri. Estamos a favor de que o procedimento teña todas as garantías legais e as que se lle poñen a maiores que se están poñendo. Vale? E que se hai algún tipo de dúbida se chegue ata o final. Pero o que non podemos pretender é xogar con unhas regras previamente establecidas e cando non nos gustan no medio do xogo cambialas. Eso non funciona na administración pública. A administración pública é así. E, polo tanto, se non queremos que as declaracións de impacto ambiental sexan así, hai que cambiar a lei no Parlamento. E a lei é, antes de Altri, non se cambiou ad hoc para Altri ou para outra iniciativa galega. Entonces, en ese sentido, eu teño toda a confianza no procedimento normativo. Non poño en dúbida para nada ningunha persona funcionaria que non teña o carné do PP, é dicir, habrá funcionarios do PP, como os hai do BNG, como os hai do PSOE, como os hai independentes, como todo o mundo. Pero o que non podemos é criminalizar a esa xente que fai o seu traballo e que está aí cunha praza pública e que a ganou a concurso. Eso non o firma ningún conselleiro. Firma ao final con todos os informes técnicos, igual que o alcalde firma unhas licencias en base aos informes técnicos municipais. Lemos os informes, se son favorables os firmamos e se non, as recomendacións que nos fan os técnicos lle podemos facer máis ou menos caso. Agora, é público. A partir de aí, o que pides dos fondos Next Generation, que son eses, máis do mismo, é dicir, hai unha convocatoria pública, que é dicir,
ás veces, creo que temos que facer como representantes públicos, en este caso, ti que agora tes responsabilidades de goberno, verás que tes que seguir uns procedementos que son os que son, e son as regras do xogo. Polo tanto, se as cambiamos sobre a marcha, non estamos en democracia, estamos en outra cousa. Dicir que Altri é o proxecto do PP, eu entendo que é moi xugoso, entendo que despois do proceso das últimas eleccións autonómicas pois hai que levantar algunha bandeira, pero eu creo que non estamos sendo xustos co procedimento. Eu xa non me meto en argumentarios políticos. E o que digo é que o PP de Melide, na mentres, vexa que hai garantía no proceso, que se cumpre todos e cada un dos informes. Se hai un desvío dunha coma, que caiga todo o peso da lei. Pero para iso está o sistema. Se o dividamos do sistema, estamos alimentando cuestións que derivan cara a cousas que non son o Estado de Dereito. Eu e o meu grupo, respecto aos informes técnicos, total e absoluto, tanto os que non nos gustan cando gobernábamos e tiñamos que apandar con eles, como os que son procedimentais e están reglados. Ese respecto aos funcionarios e aos 42 especialistas que emiten eses informes, e ademais que lle fan como un peldaño máis na garantía, e o mesmo para os fondos de Next Generation. É dicir, como sentaría que o Concello de Melide non puidera acceder a unha convocatoria pública de fondos, simplemente que, cumplindo todos os requisitos, non se puidera acceder a esa axuda. Eso ten a mesma palabra, prevaricación. Por suposto, toda a protección do río Ulla, e eu si me fío dos especialistas na materia. Igual que ti solicitas que sexamos razonables e que vexamos as sensibilidades dunha parte ou doutra, eu convido a que se escoite, porque a veces non se quere escoitar tampouco o que xa miramos ca nosa óptica. Polo tanto, non podemos apoiar esta moción, a noso voto vai a ser en contra, en base a queremos un cumprimento estrito da normativa ambiental, e así o demostra a declaración de impacto ambiental. Reformularon o proxecto minimizando os impactos que podían ter no que diste do río Ulla, e ademais se lle exixe a maiores do que se tiña que exixir, é dicir, a lei galega é exixente en este sentido, e, por suposto, queremos un desenvolvemento da comarca, e non creemos que Altri vai a ser ese deserto árido. E tamén pido, como portavoz do Partido Popular, que cando haxa unha festa, cando haxa cuestións que a corporación, é dicir, os 13 concelleiros que estamos aquí representados, asistimos e creo que tiramos por ela, que non se politice, porque se deron dous puntos de inflexión con respecto a Altri en dúas festas de carácter municipal, que non vou a dicir en alto, xa sabedes cales foron, porque non quero politizar con este tema, pero, por favor, que se use este tema aquí no pleno, que debatamos no pleno, pero que deixemos outras cousas de Melide moi protegidas. Sí, está grabado, e se queredes fora de micros, vos lo digo. A corporación somos todos, a corporación somos todos. É o PP, o BNG, o PSOE, adiante Melide. Polo tanto, está moi ben que se exprese, pero como goberno. Ainda que eu creo que nesas cousas debemos estar estéticos. É unha recomendación, e creo que ata agora a respetamos todos, e creo que deberemos respetala. Agora, evidentemente, como lle dixen antes ao alcalde, tedes os votos maioritarios para rexeitar as mocións para debater, igual que nos explicamos as nosas condicións. Moitas gracias. Ten a palabra a portavoz do PSDG-PSOE. Bueno, evidentemente hay que confiar en los técnicos, pero yo me fío más de los técnicos científicos, biólogos, físicos, químicos, licenciados en geografía e historia, en historia del arte, en ese tipo de técnicos que tienen conocimiento sobre la materia, no están de parte de nadie, hacen sus informes de forma independiente y no de una empresa que manda
un estudio en el que, teóricamente, según dicen los químicos y los biólogos, faltan un montón del estudio de la eliminación de micropartículas, nanopartículas, que esas no aparecen en los informes de Altri y pasaron por la Xunta, que esos realmente son los que nos van a hacer daño a todos. Si los biólogos y químicos, sobre todo, que son los que entienden esos asuntos, dicen que ese estudio es totalmente, es una mentira, yo no me voy a fiar de lo que diga la Xunta, porque evidentemente la Xunta se va a fiar del informe que le dio de Altri, del estudio de las partículas que Altri dice que va a emitir, pero no de esas micropartículas que son realmente las que nos producen daño a todos. Después, cuando dices que la Xunta estudió todo lo que estudió y que tiene los niveles de control muy altos sobre los daños que se pueden producir sobre el río, pues teniendo en cuenta que en el verano, en los últimos años, hubo sequía, que esos millones de litros de agua que va a sacar del río, no está demostrado que todos los años tengan acceso a eso, por lo tanto, el agua va a entrar y va a salir contaminada. Ya se está hablando en la zona de las Rías Bajas de los problemas que hay en este momento por la contaminación del río Ulla, por el exceso de lluvias, etcétera, etcétera, con la muerte del marisco, la muerte del pulpo. ¿Qué va a pasar cuando acabe en el río toda la contaminación de una empresa de ese tipo? Cuando está demostrado científicamente que las empresas papeleras son las empresas más contaminantes que hay en este momento en el planeta, mucho más que las petroleras. A mí, nuevas tecnologías, evidentemente, las nuevas tecnologías bajan el nivel de contaminación, pero siguen siendo unas de las empresas más contaminantes del planeta. Por lo tanto, no me creo nada de lo que dice el informe de medioambiental de la Xunta. Para a Xosep, vamos por partes. Nós imos nos manter na mesma posición que nos mantimos ca moción de 2024, apoio a favor da moción e, por lo tanto, imos apoiar a moción. Palabra a portavoz do Partido Popular. Perdón. Ten a palabra a portavoz do BNG. Vamos a ver. Ese informe de impacto medioambiental, ti és consciente de que se encargou unha empresa externa, non? Supoño que non descoñeces esa información. Home, non sei, pero eu entendo que se fose unha empresa tan estupenda, tan falando de medio ambiente tan sana, non virían para aquí, para Galiza, quedaríanse en Portugal. Pero en Portugal contaminaron absolutamente todo, a zona. Por eso se van de alí, porque lles cerraron o grifo dos eucaliptos. Entón, ao final teñen que marcharse. E para onde van? Para aquí. Chegan con mentiras, para empezar, porque o proxecto inicial que presentaron, non sei se o PP o coñecía, espero que non, pero o proxecto inicial que se presentou ao Parlamento Galego era unha fábrica de liocel. Se fora unha fábrica de liocel, non teríamos ningún problema. Evidentemente vai haber certo nivel de contaminación, porque calquer industria vai a contaminar, pero é unha macrocelulosa, a máis grande de Europa. Que pensades que vai a pasar? En serio vos creedes que ese informe de impacto medioambiental é real? En serio? O sea, creedes en serio que non vai haber, que o feito de verter produtos químicos á auga non vai a producir ningún tipo de daño sobre nin no río Ulla, nin na ría da Arousa, nin nada. Despois, a temperatura a que sale non vai a modificar absolutamente nada das augas do río Ulla. Non vai haber problema tampouco. E despois o aspecto que queremos que teña a nosa terra. O sea, estamos cheos de eucaliptos. Que queredes máis eucaliptos aínda? Eu sei que hai que cumplir coa legalidade. E sei que o da prevaricación está moi ben que o digas, pero o feito de que nós digamos que non é negarlle o dereito a
a Altri, verdad que non? É simplemente dicir que non estamos de acordo. E que non queremos unha macrocelulosa pegada a Melide, porque encima apróbana en Palas, pero está pegada a Melide, e que nos vamos a comer toda a porquería que vai a sair desa fábrica, vamos a ser nós, os primeiros. Os primeiros. E van a ser os nosos fillos, as nosas familias. E nós. Pero, bueno, se vos estades de acordo con que veña iso para aquí, decirlle ao povo de Melide que estades de acordo. Ten a palabra o portavoz do Partido Popular. Con respecto ás túas últimas palabras, Ana, penso que é iso que se persigue con esta moción. Tertiversar a nosa posición e cortar algunhas cuestións. A ver se consigo explicarme o máis rápido e meridianamente posible claramente. É dicir, un proxecto técnico que se presenta ante unha administración, sea do color que sexa, ten que tramitarse. Se Ana Pontón fora presidenta da Xunta, tería que atinxirse aos informes dos funcionarios e da Dirección Xeral de Patrimonio Natural e de Augas de Galicia. E tería que firmalo aos seus conselleiros que foran do color que sexan. Entón, imagínate que eu non estou de acordo ca entrada con calquera cuestión municipal, pero que a tes que xestionar. É dicir, a prevaricación non é decir que sí ou que non como político subxectivamente. Eso podémoslo facer nos partidos, debater, e a partir de aí está un Parlamento que lexisla. Agora, as iniciativas empresariais, todas, non Altri, e que cumplen coa lei que hai previamente, teñen todo o dereito, igual que o terías ti, de, se non cumple, que para eso está, decir que non. É dicir, o que estamos dicindo é respecto aos técnicos que reciben ameazas, que están técnicos que son funcionarios, volvo a decir, reitero, porque é importante, non son técnicos privados, non son técnicos privados. É dicir, aínda que é certo que a Universidade de Santiago, ou a Universidade de Coruña, ou a Universidade de Vigo, que tamén ten profesores e que son funcionarios catedráticos, se recurre a eles como administración. Igual que aquí, se aproba un peixón, se recurre a arquitectos que poidan saber máis de urbanismo que unha consultora que che fai o proxecto. Polo tanto, eu creo que ese tipo de bulos son prexudiciais para as administracións públicas. Eu non falo de creencias, falo de creencia no sistema. Creencia a que teño eu como Dalia García non ten nada que ver ca que pode ter o Partido Popular en certas cousas. Pero, en canto a creencia do sistema e do Estado de Dereito, aí meterás, sempre. Porque creo realmente porque se empezamos a dubidar de todo, entonces que eu empezo a dubidar de que se cociñan as licencias, de que se cociñan os orzamentos, de que se cociñan os informes de intervención, simplemente porque a mí non me gustan. Entón, Liocel, moito se ten falado do Liocel, pero como que se mentiu? Logo que é o Liocel, máis que unha pasta de celulosa. Que pasa? Que agora nas Pontes, como está Valentín e é do PSOE, aí non pasa nada. O Ministerio e a Confederación Hidrográfica ponlle moitos menos medidas a Altri que lle pon Augas de Galicia, pero como Augas de Galicia depende dunha consellería e goberno PP na Xunta, xa é a Xunta do PP e é o PP quen aproba Altri. Home, quero dicir, eu creo que eso non é o exemplo que lle debemos dar á cidadanía. Eu sabedes que non son técnica de cuestións biolóxicas, de cuestións químicas, a miña formación é outra, polo tanto non me vou atrever a interpretar nada máis do que eu leo no informe na día e tamén os artigos de opinión de persoas de renome, tanto dun lado como de outro, porque eu creo que a confrontación non é boa, que hai que empaparse de outras cousas. A nosa posición vai a ser isa, pero basada no mismo, reiterando, no noso total apoio a eses técnicos que, por certo, non debe ser nada agradable sentirse perseguido, incluso a súa familia, e creo que eso sí que se ten que parar, sexa do cor que sexa. E respecto ao Estado de Dereito no que vivimos e o sistema democrático, se non se quere que empresas teñan acceso a ese impacto ambiental, hai que cambiar a lei e por aí hai que facer de outra maneira no sistema. As cartas se xogan de outra maneira. Polo tanto, eu non me tomaría tan a lixeira eses bulos que se repiten, non por repetirse son verdade, e creo que sí que se merecen un respeto total a xente técnica que está co PP, estivo co BNG, estuvo co PSOE e que informará os gobernos que sigan. Esa é a posición do Partido Popular de Melide.
El Diario Oficial de Galicia ha publicado este martes la convocatoria para la provisión con carácter definitivo de un puesto, el de la Consellería de Medio Ambiente y Cambio Climático, el del subdirector y subdirectora general de Evaluación Ambiental que ocupa actualmente el funcionario Alejandro Carrera en Comisión de Servicios. La Xunta convoca como definitiva la plaza del subdirector que firma el permiso ambiental de Altri, conocido el viernes. Muy ben. Vamos ver. Eu vou a comentar isto. Eu creo que non son técnico, obviamente, como sabedes, pero a fibra téxtil é unha cousa, a celulosa outra. O eso creo eu. O que eu tuve en unha reunión, e a min falouseme de, primeiro, 2.500 postos de traballo, falouseme deso, que iba a haber fibra téxtil, que, ademais, querían ter unha empresa de reconocido prestixio dentro do portfolio da propia Altri. Ben. Eso trouxémoslo pleno, creo recordar, e votamos todos a favor, porque eso iba a ser así. Ahora estamos falando de unha cousa, baixo o meu punto de vista, absolutamente diferente. Postos de traballo xa se fala de 400, de 500, estáse falando se a cualificación da mitad da plantilla ten que ser de alto nivel, polo tanto tería unha incidencia nos postos de traballo relativamente baixa. Eso por unha parte. A mí non me gusta que alguén me veña e me cambie os marcos. Aquí en Galicia, de cambiar os marcos, levámoslo mal. Eu non estou falando dos técnicos, eu respeto aos técnicos, pero igual respeto aos técnicos que están na Xunta, que din que todo ok, igual que outros técnicos, non por non ser funcionarios menos cualificados, que din absolutamente o contrario. Bien. Dito eso, esa gran empresa que se dirixían no seu día, sacou unha nota de prensa que casi nunca saca, que di, nosotros el Liocel lo compramos en Finlandia, na súa totalidade. Ben, entonces agora estamos con 400.000 toneladas de pasta de papel, celulosa, e 200.000 de Liocel. Non sei se teñen arreglado, porque Liocel é unha marca registrada e supoño que habrá, non vou vender Coca-Cola, porque non creo que me deixen. Pero, bueno, a cuestión non é esa. A cuestión, máis alá das liortas dos técnicos, dos que están a favor, dos que están en contra, eu creo que eso é desenfocar as cousas. A cuestión que nós representamos a xente de Melide, a pregunta é bon para Melide? Eu xa sei que é un proxecto supramunicipal, estou cansado, pero o proxecto é bon para Melide. De que vive Melide, basicamente? Unha parte, unha arteria económica importante é precisamente o camiño francés. A min alguén terá que decirme, non é meu, non son eu, ou sí. Vaya, hombre. Era eu. Alguén me terá que decir cal é a incidencia, pois, primeiro, nas nosas vidas, nas nosas propiedades, como nos vamos levantar polas mañás. Non se trata dunha empresa que vai a durar 3 anos e que pode caer, non, queda para sempre, queda para sempre. E certezas, eu realmente teño poucas, certezas poucas, dudas moitas. Entonces, eu creo que a industrialización está ben, pero a idoneidade de darlle fondos do Estado a unha empresa nunha cuantía de 250 millóns de euros, aceítase. Home, eu estou convencido que 500 postos de traballo, se se reparten en todos os empresarios, desde Guntín ao Pino, e desde a Golada a Boimorto, estou seguro que son capaces de crear máis postos de traballo e non habería ningún problema medioambiental. Eu quero mirar con frialdade, pero teño grandísimas dudas de que iso vaya a ser bon para o povo de Melide. E o que se está dicindo neste pleno, é dicir, apóllese ou non se apolle
a moción do BNG, o que está dicindo neste pobo é que nós, vaise nos conocer se os que votamos a favor estamos equivocados, xa se nos terá en conta. Pero se os equivocados son outros, os informes é unha cousa, e a idoneidade é outra, que é absolutamente distinta. E que se generen 400 postos de traballo, 500. O impacto que vai haber desde a saída da auga a 27 grados hasta chegar ao mar vai prexudicar só 400 postos de traballo. Bueno, pois eu creo que hai cuestións que hai que explicar moi ben, independentemente de todos, nós temos a responsabilidade de dicir se a Melide lle ven ben ou preguntado de outra maneira. Nós só nos pode perxudicar. Beneficiar en que? Económicamente falando, en que? Cal é a repercusión, vamos falar xa de económica, porque todo o mundo, cal vai ser? Cal vai ser? É dicir, e, por outra parte, eu volvo ao camiño. Hai xente que está facendo albergues, que está facendo hoteles, que queren facer outras cousas, e o tránsito dos 300 e pico mil individuos que pasan por aquí e que dan de comer a moita xente vai a seguir continuando. Vanse facer máis casas, vais a sentar máis xente aquí a vivir, porque eu aquí lle pido a unha empresa que me traiga ventaxas. Se non me trae ninguna ventaxa, pois mira, de pouco me sirven os informes a favor, en contra, os medio pensionistas dame absolutamente igual, pero temos a responsabilidade de decir, se nós creemos que é bom para os nosos veciños e para nós mesmos, por suposto. Se antes un solar costaba 3 e agora vai costar 1,5, pois non sei, porque as cousas tamén as hai que mirar desde esa perspectiva. Bueno, e esa é a responsabilidade que temos e cada un asume a responsabilidade. Trouxémoslo despois outra vez a pleno e houbo unha abstención por parte do Partido Popular, non? Porque cambiaron as historias. Bien, pois esta moción podes votar a favor, podes abster e votar en contra. Entonces, votos a favor, votos en contra, pois queda aprobada a moción. Creo que quedan ragos e preguntas, non? Ragos e preguntas, sí. Pois eso, ragos e preguntas. Temos as preguntas, pero ragos non temos ningún. Vale. Pois entonces, e dadas as circunstancias, pois damos por concluído este pleno. Boas noites e ata logo.